Bueno, retomamos logo a sesión plenaria co punto 9 de rogos e preguntas. Empezamos polo rogos, o primeiro do BNG para a erradicación do carrizo da Pampa. Quen fai... Sí, moitas grazas, señor alcalde. O coñecido como carrizo da Pampa pois é unha planta incluída no catálogo de especies exóticas invasoras e está prohibida a súa introducción no medio natural, xa que provoca o desplazamento da flora autóctona coa que compite polo espazo e o alimento, degrada os hábitats naturais, deteriora a paisaxe e provoca a perda de biodiversidade do territorio no que se introduce. Deste xeito, está a causar perdas económicas importantes no sector agrícola e forestal. Trátase dunha especie moi agresiva, originaria de zonas tépedas de Sudamérica e é recoñecível polo seu gran tamaño e as súas canas esbrancuxadas con forma de penacho, usadas como elementos ornamentais en moitas ocasións. En Galiza foi introducida principalmente a través das medianas da autoestrada P9 e dai pois iría propagando as leiras e montos próximos á autoestrada. Esta planta produce millóns de sementes que son desplazadas polo vento a unha distancia de até 30 km da súa orixe, polo que se estende a gran velocidade e provoca un grave impacto ambiental nas áreas naturais. Por ese motivo, desde o Grupo Municipal do BNG queremos solicitar que o Concello de Santiago emprenda un plan para a erradicación do carrizo da Pampa en espazos públicos e parcelas municipais e que difunda un bando para instar a veciñanza a eliminar esta planta exótica invasora de xardíns e terreos particulares para contribuir a evitar a súa propagación co fin de que non degrade máis o noso hábitat natural. Moitas grazas. Moitas gracias, Rubén. Xan? Sí, totalmente de acordo. Trasladaría os servicios de parques e xardíns a proposta para que digan que método é o máis acaído. Como ben sabedes, desde que nos chegamos a este goberno xa non se emprega o glifosato na eliminación de plantas, ainda estou no skate. En outros sitios utilizan lapas, queimalas, bueno, para ver o que é máis efectivo, para a verdade que unha planta ben resistente non é doada de eliminar. E no momento que teñamos esa proposta, pois pareceme correcto anunciala mediante un bando. Gracias, Xanduro. En rogo do PP, para solucionar o problema dos alcorques da rúa Quiroga Palacios. María. Grazas, alcalde. Boa tarde a todos os compañeiros e as compañeiras de corporación. Bueno, xa que o tema é o skate, é obrigado que faga unha pequena mención e que a verdade é que a miña compañeira Teresa e eu compartimos, aínda que non pareza así moi en apariencia, pero compartimos a pasión polo skate. Ela máis que a min, e por eso, aínda que eu levaba a área de deporte, parecíame que ela defendería mellor a nosa posición. O que pasa é que non me coincidía nada nela aquelo do bofetón. Non sei se é porque ela empeñase en falar en castelán e non entendimos, pero non entendimos ninguén. Parece que o bofetón levou ela practicando skate cos seus fillos. Non me coincidía moi ben o do bofetón para os fillos, por iso pareceume obrigado a aclaralo. Dito isto, vamos cos alcorques. Está ben que aclararas porque todo o mundo entendeu que o bofetón o levaran os seus fillos. Eu tamén, como a coñezo un pouco, a verdade é que o do bofetón non me casaba, pois agora xa vexo eu tirada patas arriba practicando skate e xa me casa mellor. A min parecerme unha desinhibición que políticamente incorrecta sendo gravados, pero... Non, pero a min chocoume un pouco. O certo é que, imagino máis certo é, como digo, tacóns arriba, tirada na praza detrás do Parlamento, intentando practicar skate. Moi ben. Bueno, dito isto, acabou o tema skate con plena satisfacción e vamos cos alcorques. O pasado mes de marzo este grupo presentou un rogo para que o Goberno considerase dotar de grava ou de algún
material drenante os alcorques da avenida Quiroga Palacios para evitar que, cando chove, se estenda a terra e enlame pois tanto a zoa peonil como a de vehículos. Daquela a resposta foi que sentía non darnos satisfacción, simplemente estudarémolo. A nosa petición non respondía daquela a darnos unha satisfacción persoal, senón a darlle unha resposta a unha demanda veciñal que trasladamos aquí e que é o noso deber. Transcorrido bastante tempo, uns 9 meses, a demanda veciñal mantense porque parece que permanece o problema. Eu quixéramos saber se tras ese estudo hai algunha solución programada por parte do Goberno e agradezco a resposta máis nada. Grazas. Gracias, María. Sanduro. Sí, vamos a ver, como dixen daquela que non daba satisfacción porque tiña que estudiámolo. Non é tanto un problema de botarlle grava ou algo así aos alcorques, senón o problema é que acceden as rodas dos coches a ese espazo e é o que arrastra, daba igual que metas grava e tal. Probamos dous elementos distintos para bloquear o paso aos coches, pero acabámonos doblando. E hai un terceiro elemento que nos ten que chegar para probar a ver se funciona. Cando chegue, pois xa te manteré informada se funciona. Os dous que probamos acabanos doblando e non servía de nada. Nada. Gracias, Sanduro. O terceiro rogo do Partido Popular para habilitar un área para xogos tradicionais no Parque de Galeras. María. Repito. No mes de xullo este grupo presentou un rogo interesando a mellora da seguridade e mantemento do Parque Infantil de Galeras e o acondicionamento do Campo da Chave. Ademais de estudar a posibilidade de instalar unha toma de auga para o lavado de bicicletas das persoas que baixan de practicar BTT no Pedroso. Daquela respondernos o concelleiro Xan que existía un proxecto de renovación integral do parque e mostrou certas dúbidas sobre a toma de auga que aceptamos sin problema. O certo é que os representantes da AMPA do CEIP de Raíña Fabiola nunha sesión do Consello Escolar no que son a representante do Concello, pois manifestaron o seu interese polo espazo do Campo da Chave. Leo textualmente o que se recolleu na acta daquel día. O Consello acordouse solicitar ao Concello a zona do Campo da Chave para habilitar para xogos tradicionais en horario lectivo extraescolar co apoio do Consello Escolar. Constame que falaron co concelleiro, que tamén presentaron un escrito, entón quixéramos saber se é posible, dentro da mellora do parque, asumir esta petición de algún xeito. Grazas. Sí, evidentemente é posible. O único que temos que solventar parece ser que a xuventude, por chamar de algún xeito, accede pola parte traseira e fan botellón e reúnense ali. Entón, imos ver a posibilidade de poñer un valado que dé pechado todo o perímetro e facilitar unha chave AMPA para que poda usar eso para os parques tradicionais. Estou esperando que Parques e Xardín me diga canto custa o valado. Moitas grazas. Rogo do Partido Popular para a mellora da iluminación pública e da accesibilidade na Rúa Montero Ríos durante a paralización das obras. Pepa. Boas tardes, alcalde, compañeiros e compañeiras. Este Nadal cúmprese un ano desde que o goberno local decidira iniciar a baixo ritmo as obras de urbanización da Rúa Montero Ríos, comenzando polo tramo máis próximo, a Rosalía de Castro, para ir avanzando cara a Praza de Galicia. Aínda que as previsións iniciais eran que a rúa puidera estar operativa na súa total integridade polo verán, as obras pasaron por distintas vicisitudes que foron pospoñendo o seu remate. Ante a demora dos traballos e para non interferir na campaña do Nadal do comercio local, o Goberno ten acordado a paralización dos traballos desde os primeiros días deste mes de decembro ata despois da Semana de Reis. Será, pois, algo máis dun mes sen obras, circunstancia que a falta de dispoñer dunha rúa rematada debería ser beneficiosa para a actividade comercial e, en xeral, para o conxunto da veciñanza. Ocorre, sen embargo, que, como ben coñece a miña compañeira e veciña María Rozas, durante os últimos días as condicións de seguridade desta rúa se teñen reducido notablemente en dous aspectos fundamentais. Por unha parte, a iluminación que permanece do espazo público polas noites é totalmente deficiente, xa que as luminarias permanecen apagadas, probablemente debido a que, como consecuencia das obras, o seu suministro eléctrico cortouse e aínda non foi restablecido e tampouco se incorporou unha iluminación provisional da obra.
Por outra parte, constátate a existencia de accesos provisionais e o amoreamento de materiais no contorno das obras que se veñen executando, co que a suma destas circunstancias ofrece un escenario proclive para posibles caídas e lesións das moitas persoas que transitan. A nosa preocupación se ten agravado máis cando comprobamos que na aprobación da paralización acordada, entre outros asuntos de urxencia, polo asunto de goberno do pasado 9 de decembro, atópase unha comunicación da empresa adxudicataria na que renuncia a calqueira indemnización que lle poidera corresponder por esta paralización, e na que engade textualmente no haciéndose cargo de la guarda y custodia de dicha obra durante el periodo de paralización, ni de los desperfectos que puedan ser ocasionados por el mal uso de las zonas habilitadas e rematadas. A vista desta renuncia do contratista, preguntámonos se vai ser o Concello quen vai garantir esa guarda e custodia desta obra para tamén así garantir a seguridade e integridade dos cidadáns que pasen por esta rúa, en tanto, por suposto, que non se retomen os traballos o día 9 de xaneiro. Porque no acordo de aprobación nada se di sobre este particular. Este grupo entende que se trata dunha cuestión de gran importancia que o concelleiro debería nos aclarar. Por lo tanto, facemos o seguinte rogo: que canto antes e dunha forma moi especial durante o tempo que dure a paralización e ata o remate definitivo das obras da Rúa de Montero Ríos, se proceda a repoñer por completo a iluminación pública existente e se melloren as condicións de seguridade e accesibilidade ao longo da zona onde se desenvolven as obras. Así mesmo, que se aclare quen garantiza a garda e custodia de dita obra durante este período de paralización. Moitísimas grazas. Señor Jorge Duarte. Bueno, pois vou cambiar un pouco a miña resposta, porque en concreto estuve na obra de Montero Ríos este martes e falei con representantes veciñais e con representantes dos empresarios, en concreto de Santiago Centro e outras asociacións de empresarios, e durante o mércores fixeron unha consulta entre os seus asociados. A contestación é que as farolas estaban todas correctamente e coincidía ese informe co que pasara previamente o responsable de mantemento de Ferrovial de que todas as luminarias funcionaban perfectamente. A miña o que eu entendía era que esta proposta se fixera o día 1 e que desde entón abañárase. Confírmame a concelleira María Rozas que en concreto na parte superior e tal e como se expuso ahora no tratamento que debe haber algunha farola que non está funcionando. Pois obras e non puxeron, perdón que fale así, pero non puxeron o camiño que me interesa que me iluminen. Pepa, vale, todos buscamos que nos iluminen, pero soportar non hai parola. pero vale, máis alá diso. vale. Debeuse quitar unha farola e por eso o non poñer ninguna de obra provisional ou algo así é que non hai luz na rúa. Eso que lle acababa de decir María Jorge. Claro, vale. Non, é que o que quería decir é que pasouse a consulta ao Servicio de Mantemento de Ferrovial, nos dixeron que non había ningunha avería, consultei cos veciños e empresarios do barrio, tampouco me fixeron ver este problema, entendía, polo tanto, que estaba resolto, se hai ese problema, pois evidentemente buscaremos a solución para que se poda dar luz nese punto que entendo que é no tramo superior entre General Pardiñas e Dr. Teixeiro. Vale. Polo demais, en canto á preocupación polo contrato, as conversas ca empresa son claramente de non ter que asumir ningún coste polo mantemento da obra sempre cando non suceda algo extraordinario neste período de suspensión que poderíamos que non é o uso durante este tempo tal e como está, que de feito mantense restringido o tráfico e únicamente queda acondicionado para o paso peonil e tal e como estaba antes con servicio de paso e acceso aos garaxes. Por lo tanto, entendemos que a empresa, sempre cando o mantemento sexa o correcto e o adecuado en calquer tipo de obra, non habería ninguna responsabilidade ni ningún gasto a maiores do que está comprometido. Gracias, Jorge. Outro rogo do Partido Socialista,
sobre a limpeza e desbroce das beirarrúas do tramo do Camiño Portugués, o seu paso pola volta ao Castro e a eliminación de fochancas. Boa tarde de novo, compañeiros, compañeiras. As imaxes que axuntamos con este rogo corresponden, como dicía agora aí o alcalde, a un tramo do Camiño Portugués, o seu paso pola rúa Volta de Castro de Abaixo. O Camiño Portugués é o máis demandado despois do Camiño Francés. Dende o 2004 é a segunda ruta de peregrinación con maior afluencia diante de itinerarios recoñecidos como o Camiño do Norte, a Vía de Plata e o Camiño Primitivo aproximadamente. Cada ano máis de 40.000 peregrinos percorren os últimos 100 kilómetros. As fotografías son o reflexo de importancia que se está a dar ao motor máis importante do que dispón o turismo da nosa cidade. A Maleza invade as beiras rúas e a calzada está chea de fochancas que ademais día sí día tamén están a recherse por parte dos veciños de ali. É por todo isto polo que solicitamos ao pleno da corporación o seguinte rogo: que o goberno municipal proceda a maior brevidade posible a limpar e desbrozar as beiras rúas do tramo Camiño Portugués, o seu paso pola rúa Volta de Castro de Abaixo, e tamén se proceda á eliminación de todas as fochancas existentes. Nada máis, moitas gracias. Rafael. Bueno, boa tarde a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación. Dicir que daremos conta deste rogo no caso do desbroce a vindeira semana, no caso da eliminación das fochancas á volta das vacacións de Nadal. Gracias, Rafael. Rogo do PSOE, o último, sobre a posibilidade de trasladar a depuradora de Bornais a algún núcleo da zona norte ou rural. Boa tarde. No lugar de Bornais, en Santa Lucía, hai unha pequena depuradora que está totalmente abandonada e coberta de maleza. Esta infraestructura foi instalada no ano 2004 para que 500 veciños dispuxeran de rede de saneamento. No ano 2011, coa posta en funcionamento da depuradora de Arins, deixou de utilizarse incomprensiblemente, segue sen uso a día de hoxe. Trátase dunha depuradora compacta, autónoma, trasladable, denominada de barco, porque se utiliza en barcos, o que supuso un investimento de case 225.000 euros. Esta infraestructura podería perfectamente ser trasladada a outro ámbito do noso municipio que aínda careza deste servicio básico, tendo en conta que en algúns casos é máis económica a instalación destas pequenas infraestructuras que a conexión á rede principal. Por todo isto, e polo que o Grupo Municipal Socialista presentamos ao Pleno da Corporación o seguinte rogo: que o Goberno Municipal estude a posibilidade de trasladar a depuradora de Bornais a algún núcleo da zona norte ou rural que a día de hoxe non dispón de saneamento, como pode ser Grixoa, Nemenzo, Busto ou Marantes, ou donde realmente considere máis oportuno que se poda dar o uso a mesma. Nada máis. Rafael. Hola de novo. Temos xa varias solicitudes de algunhas zonas rurais no cal xa tiñan localizada esta depuradora en desuso, para poder darlle o seu traslado. En todo caso, non sabemos todavía exactamente, dado que está parada desde o 2011, estou pendiente de que me comenten exactamente en que estado está, e para seguir un criterio obxectivo, soliciteille neste caso a Viacua que estudiara o emplazamento onde lle dera máis servicio a máis vivendas, e se a infraestructura se atopa en bon estado e podemos trasladala para outra zona, farémolo tamén o antes que poidamos. Gracias, Rafael. Pasaríamos ás preguntas. A primeira, o Partido Popular, sobre o sistema de rotación do aparcadero de Ponte Pedriña e ordenación da contorna. Sí, moitas grazas, boas tardes. Esta pregunta que traemos a pleno, creemos que a súa resposta é moi sinxela, como entendemos que é sinxelo resolver a rotación de vehículos no aparcadoiro disuasorio de Ponte Pedriña. A rotación da que falamos non é a que está a practicar este goberno dando voltas alrededor deste asunto dende hai un ano, ni tampouco se refire ás voltas que dá a cidadanía desesperada por atopar unha praza libre entre as 200 que están habilitadas baixo o viaducto da liña férrea. E iso a pesar do acordo unánime que temos adoptado no pleno no mes de febreiro pasado a raíz dunha iniciativa presentada por este grupo municipal. Hai uns días, coincidindo cuns traballos de reparación realizados de acordo coas nosas informacións pola empresa que fixo a obra no ámbito da superficie que impedía o aparcamento, eu, alo menos, tiven, porque practico algo que aproveito para dicir ao concelleiro, se é que va a respostar o concelleiro Duarte ao respecto de que é importante preguntar, pero tamén é importante e imprescindible ver e comprobar. Con motivo destas obras, a verdade é que foi espectacular a comprobación de que hai moitísimos
Vehículos Ventosa, despois de unha semana de poñer a sinalización de prohibido aparcar, aínda estaban 47 vehículos contados con estes ollos. 47 vehículos permanecieron máis dunha semana aparcada. Eso significa que a xente deixou os vehículos e pasou unha semana sin que foran incluso a ver que acontecía cos seus vehículos. Iso era previsible desde o primeiro día, pero o Goberno, na nosa opinión, estivo mareando esta cuestión como tantas outras sin ofrecer unha solución botando balóns fora. Primeiro, demorando a posta en marcha dun sistema, espera de ver como ia funcionando o aparcadoiro, e despois amparándose nos atrancos que lle poñía o Adif por poñer en marcha un sistema de cobro simbólico nuns terreos cedidos, como explicou o señor concelleiro, para o estacionamento gratuito. E así imos cumprir un ano coa solución aparcada, convertida noutro asunto ventosa que este Goberno se mostra incapaz de resolver porque a súa comodidade ou quizáis a súa cerrazón lle impide contemplar outras posibles alternativas. Porque se hai problemas para instaurar un sistema de cobro, aínda que sexa simbólico, non se lles ocurreu pensar que podería haber maneiras de facilitar a rotación sin ter que cobrarlle aos cidadáns? Noutros lugares teñen resolto esta cuestión con medidas diferentes, por exemplo, con máquinas expendedoras gratuitas que faciliten tickets para determinados períodos de tempo, obrigando a súa colocación nos vehículos e con un control periódico por parte da policía local. É unha forma posible e de simple aplicación, pero sin dúbida poderían atoparse outras. Só é cuestión de vontade e, dende logo, de implicarse na resolución dos problemas que preocupan e que lle complican a vida diaria aos veciños e ás veciñas. Na zona de Pontepedriña, a maior parte do día a ausencia de prazas é total. E, por certo, non só na superficie habilitada baixo as vías, sino en todos os arredores, incluindo as zonas verdes, espectáculo lamentable, a verdade que é unha pena que esas zonas verdes agora se utilicen para aparcadoiro, e por iso formulamos a nosa pregunta para saber se o Goberno ten outra alternativa posible na regulación do aparcadoiro de Pontepedriña que non sexa o cobro para cumprir de forma urxente, e creemos sinceramente que é urxente, o compromiso e a necesidade de garantir a rotación de vehículos e poñer fin tamén a ese desorde e degradación ambiental que se produce pola presión dos vehículos nesa zona da nosa cidade. Moitas gracias. Bueno, quedou xa exposta a vontade deste Goberno en reiteradas ocasións que este tema, por desgracia, leva vindo aquí para resolver, e é certo que leva un ano construído e que queda pendiente de resolver o tema. Recordo que estamos pendientes de contestación dese adenda con Adif, mandouse reiteradamente petición para ter esa contestación, e o que sí se decidiu é instalar esas máquinas, aínda que non teñamos o conforme todavía para cobrar, porque a máquina sí podería dar ese servicio do que ahora fala o concelleiro Agustín Hernández. O que sí entendemos é que o control debería ser desde a empresa municipal TUSA. Entendemos que sería o lógico facer ese control. Por lo tanto, o noso plantexamento sigue sendo o mismo: instalación das máquinas e control por parte de TUSA, e creemos que ese sistema debería de poder levarnos a un cobro simbólico, como decíamos sempre, que nos permita integrar a xestión deste aparcamento dentro do que sería a explotación do servicio hora con aparcamentos disuasorios Santa Marta, Salgueriños e Pontepedriña dentro dunhas tarifas especiais e máis económicas. A idea é instalar esas máquinas e implantalas, que dentro da empresa municipal TUSA se faga o control dese servicio de aparcamentos disuasorios complementariamente do que sería o servicio de hora. Pregunta do PP sobre a non inclusión de medidas de accesibilidade na reposición de pavimentos. A ver se ahora se máis clara. Este verano, finalmente, después de no pocos percances, se procedió a iniciar la reparación de algunos pavimentos peatonales que estaban en estado deficiente, medida que recibimos con alivio. En el cruce de la República de El Salvador y Alfredo Brañas observamos que se levantaron las 4 esquinas para sustituir el pavimento de losas de pizarra existentes por losas de hormigón, de las que dan continuidad a República de El Salvador. También medida esta que nos parece muy adecuada, porque el pavimento de pizarra es bastante peligroso, sobre todo cuando está húmedo, y se mantiene peor. Pero para nuestra sorpresa vemos que rematan la actuación sin colocar la pavimentación táctil prevista en la orden BIP 561-2010, que desarrolla las condiciones de accesibilidad y no discriminación para el acceso y la utilización de espacios públicos urbanizados. En esta orden, en el artículo 1, se indica que todos los espacios públicos se proyectarán, se construirán, restaurarán, reurbanizarán, de forma que cumplan las condiciones de la orden.
Y en la parte de la disposición transitoria, en el número 2, dice que todos los espacios existentes deberán adaptarse a la normativa el 1 de enero del año 2019. Es decir, que hemos hecho una obra, que nos hemos puesto el pavimento táctil y que dentro de 2 años vamos a tener que levantar parte de esa obra para poner el pavimento táctil. El pavimento táctil es especialmente necesario en este cruce porque para facilitar el giro de los vehículos, este cruce tiene 2 chaflanes, cosa que es bastante mala para las personas invidentes. Estas personas pierden las referencias una vez que salen del abrigo de los edificios y este pavimento les permite mantener las referencias para el cruce. El incumplimiento de la normativa nos parece más grave si tenemos en cuenta que el Gobierno ya disponía del diseño correcto de este cruce, puesto que el mismo había sido seleccionado por COGAMI cuando se elaboró el proyecto básico de ejecución de la mejora de la accesibilidad de Santiago de Compostela, fase 1. Proyecto que quedó incluido también en el traspaso de poderes y del que no sabemos nada. Nuestra pregunta es por qué no se ha ejecutado esta renovación conforme a la normativa y si se piensa seguir actuando así en el futuro en vez de optar por hacer de Santiago una ciudad más accesible. En referencia ao proxecto do que se fala de COGAMI, esas actuacións están eses proxectos están iniciados a súa licitación, pedironse orzamentos, 3 proxectos en concreto para 45 medidas, de feito cofinanciados a través dunha axuda da Xunta de Galicia e está contemplado eso. O que non podemos mezclar, e sendo Teresa Gutiérrez, anterior concelleira de desenvolvemento urbano sostible no seu momento, o que ten que entender é que unha cousa é o mantemento e que outra cousa é facer un proxecto de obra para mellorar as condicións de accesibilidade. O que se fixo na actualidade foi únicamente por parte do Servicio de Mantemento a reposición das losetas que estaban en mal estado. Pregunta do Partido Popular sobre os actos celebrados en Santiago no 150 aniversario do nacemento de Ramón María del Valle Inclán. Sí. Gracias, alcalde. Boa tarde. Bueno, como vostedes ben saben, cumpríronse 150 anos do... falo eu, non? Sí. Cumpríronse 150 anos do nacemento de Valle Inclán. Un aniversario, bueno, pois que merecería unha atención especial por parte do Concello de Santiago. Non falamos simplemente dun escritor galego cunha proxección universal e susceptible de ser incluído en calqueira canon da literatura universal, senón que falamos concretamente dun escritor universal moi vinculado a Santiago de Compostela. En Santiago se desenvolve, bueno, boa parte do que se podría cualificar como educación sentimental ou educación literaria de Valle. En Santiago morre Valle, en Santiago está enterrado. A Santiago lle dedica Valle Inclán reflexións preciosas, fai de Santiago tamén escenario de algunha obra e a Santiago lle dedica un topónimo tamén precioso. Falamos, como decía antes, dun escritor moi proxectable e ademais dun proxector, bueno, pois que lle pode dar un valor engadido atractivo da propia cidade de Santiago. O certo que este pleno, pois a principios do mes de febreiro deste ano, acordou que o Goberno realizase unha programación cultural conmemorativa de figuras como Valle ou como Cela, e mesmamente o propio alcalde tamén anunciou a través dunha nota de prensa que o Goberno, bueno, pois estaba avanzando, estaba a traballar na definición dunha serie de actividades para celebrar este 150 aniversario do nacemento de Valle Inclán. Pero máis alá de algunha foto bueno, non vou cualificala, máis alá de algunha foto e máis alá pois de algunha iniciativa menor e de última hora, pois non coñecemos, non, que se tivera traballado, que se tivera realizado nin anunciado nada acaído ou nada especialmente relevante para conmemorar este 150 aniversario. E particular atención tamén nos chama, señor alcalde, o feito de que ningún membro do Goberno acudira o día 28 de outubro os actos conmemorativos, o propio día, non, do 150 aniversario. Houbo ese día, aparte dun acto de cementerio de Boisaca, houve un acto organizado pola Universidade. Bueno, pois ali estaba a Xunta de Galicia, e ali estaba a Universidade coa Cátedra Específica de Estudios de Valle Inclán. Ali estaba un concelleiro do Goberno de Lugo. Valle nunca tivo maior relación co Concello de Lugo, e ali estaba un concelleiro do Goberno de Lugo. Ali, pois, en realidade estaban todos os actores institucionais e políticos e culturais que tiñan que estar agás o Concello de Santiago. Evidentemente, había unha representación do Grupo Popular, pero, bueno, o Grupo Popular, decir, non é formalmente
realmente o que representa o Concello de Santiago. Non é a primeira vez, non? É dicir, que un se decata de que vostedes pois non acuden a determinado tipo de actos institucionais. Eu creo que, en fin, que é unha mágoa, que é unha pérdida de oportunidade, que é unha descapitalización cultural e unha descapitalización social non estar. Por eso nos queremos preguntar, bueno, pois, para que nos expliquen pois por que non acudiron, porque nos podemos entender pois que a concelleira responsable do ramo pois teña un problema de axenda ou teña un problema persoal de baixa, pero vostedes son 10 concelleiros e supón que son vostedes un goberno solidario, que se non pode ir un, pode ir outro, e polo tanto que queremos preguntar por esa ausencia e queremos preguntar tamén polo fondo da cuestión, para que nos expliquen que traballos e que actividades desenvolveron este ano máis alá destas pequenas actividades de última hora para conmemorar o 150 aniversario dun autor universal tan vinculado á cidade de Santiago. Nada máis, grazas. Sí, moi boa tarde de novo. Pois, nada, paso un poquinho a enumerar cales son as actuacións tanto no marco da área de acción cultural como de turismo non menores que se levaron a cabo e que se van a levar a cabo tamén nos vindeiros días. Comenzo por as actuacións na área de acción cultural para lembrarlles que, por exemplo, o domingo 8 de maio ás 6 da tarde a Escola de Teatro Valle Innova da Fundación Valle Inclán pois fixo unha adaptación da novela Visión Estelar de un momento de guerra e que é unha adaptación, unha montaxe en clave de drama que transcorre polos diferentes escenarios da Guerra Mundial que Valle Inclán visitou como corresponsal de prensa no bando francés durante a guerra. Unha visión fugaz de toda a catástrofe que se desata a loita entre povos. Pero ademais tamén, o 18 de agosto, a Escola de Teatro Valle Innova da Fundación Valle Inclán tivo tamén lugar outra, en este caso unha intervención artística que unía coreografía, teatro-danza, teatro didáctico e teatro simbólico e se realizou en clave de poesía virtual para todos os públicos e espazos. Se celebrou na Praza da Quintana o 18 de agosto, igual os membros do Partido Popular estaban de vacacións. O martes 9 de agosto ás 7:30 a Escola de Teatro Valle Innova da Fundación Valle Inclán tamén levou a cabo esta celebración trasladouse ao 22 de novembro, fai un mes, ás 7 da tarde, a Ruta das Verbas, un espectáculo dramatizado pola ruta que percorre puntos significativos para o escritor nos cales se representaban distintas esteas e poesías dando pinceladas sobre a súa vida. Isto celebrouse finalmente na Fundación Granel. E dende a área de turismo de Santiago tamén celebramos o 150 aniversario do nacemento de Valle Inclán e a súa vinculación con Santiago a través de 3 accións, 2 delas organizadas en colaboración co Museo Valle Inclán e co Ateneo de Santiago, que paso a describir. A primeira delas é unha visita aos lugares da súa vida e obra guiada polo seu neto e biógrafo Xaquín del Valle Inclán e polo director do Museo Antonio González Millán. Esta visita terá lugar o 28 de decembro e partirá ás 5 da tarde da Estatua do Escritor no Paseo dos Leóns da Alameda e a continuación ás 7 o Café Casino, o histórico recinto onde Valle Inclán recibía clases de esgrima, acollerá unha lectura pública comentada de fragmentos sobre Compostela conducida por Valle Inclán e González Millán e tamén estará acompañada dun típico chocolate con churros. A maiores creouse a Ruta Valle Inclán por Santiago de Compostela, unha ruta cultural e turística que permite coñecer a cidade a través da vida e da obra de Valle Inclán, íntimamente vinculada a Santiago de Compostela. Esta ruta vai se recoller nun folleto que se está levando a cabo, se está elaborando coa colaboración tamén do propio Museo Valle Inclán e o propio Turismo de Santiago de Compostela que o subvenciona. E por último, para aqueles que tamén pensan que Compostela Aberta lle rouba o Nadal á cidade, vos convido a todos e todas a que fagades o paseo por Alameda para ver unha iluminación especial que tamén fai un guiño especial este ano coa escultura de Valle no paseo onde aparecen os 150 anos. Respecto á non asistencia, descoñezo os pormenores, pero tiña entendido que houve un problema respecto á información ou convite que chegou á alcaldía e polo tanto non asistimos, non había ninguna respecto a non asistencia por completar, a verdade é que non hubo posibilidade. Eu participo dos aniversarios con outras institucións de Valle e creo que non hubo posibilidade e creo que foi un error non ter asistido, así o digo. No meu caso sei que era imposible, pero creo que foi un error non ter polo menos podido ter garantido presenza de algún membro do grupo de goberno.
Segunda pregunta, a seguinte pregunta é do Partido Popular sobre os recortes resultantes do procedimento de licitación seguido para a instalación da pista de xeo na Alameda. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, a verdade é que eu procurarei ser coherente coas miñas conviccións e coas conviccións do meu grupo, como para nós o Nadal pois é un tempo de tregua, non serei especialmente duro, male a impertinencia da concelleira na súa última intervención, aludindo ás vacacións, non? Non serei especialmente duro porque, ademais, bueno, pois supoño que a concelleira pois xa estará o suficientemente preocupada como para que, en fin, eu sexa cruel. Incluso se hai que facerlle un recoñecemento ao Goberno de Compostela Berta se lle fai, eu non teño ningún problema en recoñecer pois que o Goberno de Compostela Berta é certamente un goberno comprometido coa actividade da patinaxe, patina pois de xaneiro a dicembro, o que pasa que, bueno, patina esencialmente nos despachos, non? O certo é que esta iniciativa da pista do xeo é unha iniciativa que se debe ao Partido Popular, é unha iniciativa pensada para aumentar a oferta de ocio bueno, pois dos máis pequenos, pero en xeral, bueno, pois de toda a poboación, pero tamén unha iniciativa pensada bueno, pois para favorecer a dinamización comercial. Neste sentido, creo que o alcalde non se debeu ler o expediente porque suliñou moito estes días nos medios de comunicación que estivéramos tranquilos que, bueno, cando comenzaran as vacacións escolares, pois estaría a pista instalada, pero aquí a pista non solamente estaba instalada aos efectos do ocio dos máis cativos, senón que a pista tiña que estar instalada aos efectos da dinamización comercial, tal e como se reflicte dende hai 4 anos no expediente, non? E, polo tanto, sorprende que, sendo unha iniciativa tan valorada polo conxunto da poboación, como especialmente polo sector comercial, na súa tramitación, na configuración do expediente, bueno, pois se comprobaran a existencia pois dunha serie de recortes pois no tempo de presentación de ofertas. É evidente, bueno, que iso non é positivo, recortes nas posibilidades de contar con xornadas de portas abertas e de recortes tamén nos días de decembro nos que a pista tiña que estar instalada, pois que eran uns días absolutamente decisivos para o obxectivo desta iniciativa, porque con independencia de que despois a volta do ano en xaneiro pois poidan máis ou menos repuntar outra vez un pouquiño as compras, evidentemente pois as grandes compras ou a gran cantidade de compras ten que producirse xa dende a ponte da Constitución. E polo tanto, bueno, pois nos queríamos coñecer bueno, o porqué destes recortes. Eu creo que, máis alá de que nós, lóxicamente, queramos coñecer que o que pasou, creo que tamén é bo darlle á concelleira a oportunidade de que faga, bueno, pois, exame de conciencia dun problema que está aí, que supoño pois que non negará. Bueno, ou sí, nada máis. Martínez. Despois das súas modestas impertinencias creativas en relación á capacidade da cidade de ter patinaxe durante tantos meses, tal vez esa patinaxe metafórica ten que ver máis con 4 anos de anos xeados en esta cidade que permitiron esa patinaxe mental ao membro da Corporación do Partido Popular. Dito isto, paso a explicar as 3 consideracións que fan sobre o tema da pista de xeo, e a primeira vou intentar ser o máis clara ou sinxela posible respecto á decisión de acortar a 15 días frente a 30 días o prazo para xustificar. Ben, as ocupacións de vía pública, como coñece o propio membro da Corporación do Partido Popular, poden ser ocupacións privativas ou de usos comuns. En este último caso, pois poden ser especiais, e precisamente a pista de xeo é de uso común especial. Os usos comuns especiais otórganse directamente, pero cando hai varias persoas ou empresas interesadas se saca ou se sacaría a licitación como é o caso. Polo tanto, o procedimento para otorgar esa autorización non está recollido no regulamento de bens. Para as privativas se o indica, pero para estes usos comuns especiais non regula nada. O criterio que se adoptou o ano pasado, como ben sabe, foi o de acudir á Lei de Patrimonio Estatal, que nun artigo establece o prazo de presentación de solicitudes que é de 30 días hábiles. Certamente, hai unha certa incongruencia entre a regulación dos usos privativos, que son moito máis gravosos, que os usos comuns. E este ano, debido precisamente tamén a eso, acudimos á disposición final segunda da Lei de Patrimonio Estatal, que precisamente di que ese artigo onde se establecen os 30 días hábiles non é de aplicación para as entidades locais. Entón, de maneira análoga, se entende que é correcto e legal acudir ao prazo previsto para as ocupacións privativas de 15 días naturais.
A maiores desta explicación máis de carácter xurídico entendemos que supón un prazo razoable, que se dá publicidade debida e que non causa indefensión ás posibles licitadoras. Ese foi un pouco o motivo. Ben, e moi brevemente en relación aos outros dos aspectos, tanto o tema das jornadas de acceso gratuito e a disminución dos días, decir que no primeiro caso, por unha banda, asumimos que houve unha falta de disponibilidade de crédito para asumir o seu custe, un custe que ascendía a 16.000 euros máis IVA e que tradicionalmente se repartía entre dúas anualidades. Por outra banda, tamén completar esta información, que moitas veces tamén nos propios servicios de intervención ano tras ano pois teñen algunhas dúbidas respecto ao abono destas xornadas de portas abertas, en tanto en que ese importe fixo de 16.000 euros pois se ten que realizar previa estimación dos posibles asistentes ou persoas asistentes exactas e polo tanto non o consideraban unha totalmente acertado. E, en último lugar, respecto á diminución dos días de instalación, que dende o Grupo de Goberno de Compostela Aberta agardamos que nos vindeiros días e no comenzo das vacacións escolares esa pista de xeo poda estar instalada, a tardanza tamén está relacionada con esa demora un pouco na falta de insuficiencia orzamentaria que nos impediu ampliar o número de días. E, por outra banda, a nosa aposta por na Ponte abrir un mercado de Nadal que pudese... Vai rematando, Marta. Xa está. Abrir un mercado de Nadal que pudese aumentar o número de días de disfrute respecto ao ano pasado. Moitas gracias. Non é que non quera que se dean explicacións, pero que hoxe falábamos na xunta de portavoces que esta sesión calcularíamos 8:30 en remate e todavía non empezamos cas 7 mocións. Bueno, pregunta do Partido Socialista para acabar o turno das preguntas respecto á frecuencia de retirada das follas das árbores, das rúas e beirarrúas da cidade, coa que se fai poda de mantemento, señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde, novamente boa tarde e noite. Durante o último mes, o Grupo Municipal Socialista ven recibindo da veciñanza moitas queixas pola falta de limpeza nas rúas e beirarrúas da cidade. Estas queixas veñen motivadas pola cantidade de follas de árbores que se acumulan nos espazos públicos durante días en que se proceda a súa retirada. E como exemplo claro desta denuncia xuntamos imaxes do estado actual das rúas de Fontiñas, quero dicir que da imaxe actual, non solamente do 5 de decembro que cando se meteu por rexistro esta pregunta. Así mesmo é importante ter en conta que cando chove faise moi perigoso transitar por estas beirarrúas, xa que o chan está moi esvaradizo e, por tanto, son frecuentes as caídas con consecuencias serias para as persoas. Estas queixas veñen sempre acompañadas dunha reclamación abordada en numerosas ocasións neste pleno, a poda frecuente das árbores. En moitos casos non se está a realizar poda de mantemento, as especies cada ano son máis grandes e cun ramaxe excesivo. Por todo isto e polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao pleno para a súa contestación oral a pregunta seguinte: cal é a frecuencia coa que se está a retirar as follas das árbores das rúas e beirarrúas da cidade e con que frecuencia se realiza a poda de mantemento? Moitas gracias. Xan. Ben, varias cousas. A campaña de recollida de folla comenzou o día 15 de setembro. Nesa campaña se están empregando como medios materiais 5 sopladoras, 2 vehículos eléctricos destinados exclusivamente a folla na zona do campus sur e da Alameda, un camión aspirador que a partir de finais de setembro, que cando se dispuxo técnicamente del, que está funcionando bastante ben. Hai 3 brigadas traballando mañán, tarde e noite dedicadas especialmente, máis un peón de reforzo por xornada diaria e outro peón de noite. É certo que este ano hai moitísima, non é que haxa máis folla, hai unha pouca máis desfolla da habitual, por mor do peculiar ano que levamos climatolóxicamente, pero que si é certo que a temperatura alta ou fora do común para o tempo no que estamos alonga o tempo de secado dos peciolos das follas, co cal caen máis nun período máis amplo de tempo, non cae toda máis ou menos xunta como caeu, por exemplo, o ano pasado, e iso está creando problemas ou sensación de que non se barre, o cal non é certo. De feito, esta mañán enviei ao inspector de servicios do Concello ao barrio de Fontiñas a facer unha revisión exhaustiva de como estaba a situación, e agás no último tramo da Rúa Madrid
que sí que tiña unha pequena acumulación de follas e que xa está comunicado a Urbaser. O resto do espacio consideraba que estaba correctamente atendido. Sobre a poda, podas frecuentes non se poden facer porque matanse as árbores. Podese podar en determinado momento do ano e unha vez ou dúas. Non podemos andar podando se non queremos matar as árbores. Neste caso, por exemplo, de Fontiña xa se iniciou o plan de podas do ano, levan podadas 200 unidades das 700 que ten o barrio. Eu sinto moito as molestias que causa este evento, pero bueno, é unha das eivas que ten o privilexio de vivir na cidade que ten máis zona verde de toda Galicia. Rematadas, logo punto 9 da orde do día, pasaríamos a toma en consideración de mocións presentadas polo Grupo Municipal, as cales me figuran 7, e pasaríamos a debatilas, entendendo aprobada a urxencia. A primeira das mocións do Partido Popular para a recuperación da cabalgata de Reis e do Belén do Obradoiro con sonte a súa escenografía típica. Señor Brunet. Muchas gracias, alcalde. Y antes que nada, feliz Navidad. Bueno, lo cierto es que con la llegada de Compostela Berta al gobierno municipal desapareció el Belén de la Plaza del Obradoiro y la cabalgata de Reyes tradicional fue deformada y reconvertida en una carnavalada animada por regueifas y por canciones pop que desplazaron las composiciones musicales típicas de este tiempo. Si la supresión del Belén causó contrariedad ciudadana por lo que suponía de empobrecimiento del paisaje o del ambiente urbano, la conversión de la cabalgata en una carnavalada generó la indignación de muchas personas, sobre todo por afectar al imaginario de los niños. Uno se pregunta por qué hacen ustedes esto, y no me digan que lo hacen, no me digan como el año pasado que lo hacen, que recortan las representaciones tradicionales de la Navidad para asegurar la neutralidad confesional de la administración pública. Tal propósito es innecesario. Es innecesario porque el tiempo de Navidad es un tiempo ya secularizado, es un tiempo secularizado en el que la neutralidad religiosa del Estado es perfectamente compatible con una iconografía, con una escenografía, con una representación y con unas ambientaciones navideñas que, más allá de su remoto origen religioso hace 8 siglos, impulsadas por San Francisco de Asís, o hace 20 siglos, constituyen hoy ya elementos de identidad cultural secularizada y transmitida de generación en generación. Un Belén, una cabalgata de Reyes, un villancico, son expresiones o son significantes originariamente confesionales, pero que siglos más tarde no implican un significado, una función o un estímulo confesional. Hablar de un Belén o hablar de una cabalgata tradicional no es hablar de ninguna práctica religiosa, es hablar de una vivencia cultural. No hablamos de religión, hablamos sencillamente de cultura. Creo que es importante dejar claro el error en el que incurren algunos, en el que incurre fundamentalmente el gobierno de Compostela Berta, y es que ver en una expresión o un significante originariamente religioso un significado confesional siglos más tarde es un despropósito. Y esto además les sitúa a ustedes ante una contradicción biográfica muy dura, y me van a permitir que les explique algo. Ustedes se llaman como se llaman. Por ejemplo, nuestra primera teniente de alcalde se llama María, simplemente María. El señor Duro se llama Jean Jesús. Bueno, la señora Fernández se llama Concepción. Bueno, todos estos nombres llegan a nosotros no porque sus padres, en un ejercicio de una libertad onomástica, los hayan elegido en función de criterios más o menos eufónicos, o porque hubiera un familiar que se llamase de la misma manera. Es que todos estos nombres han llegado a nosotros gracias a la tradición cristiana, y aún se lo pongo peor, gracias al Concilio de Trento. En el Concilio de Trento se determinó que las personas, para adquirir una filiación, tenían que asumir nombres que recordaran el martirio cristiano. Claro, yo me llamo Alejandro, y no por llamarme Alejandro, en recuerdo de un mártir que se llamaba Alejandro, me siento impelido a ser católico. ¿Por qué? Porque yo entiendo que una referencia originariamente cristiana no da lugar a un acto de confesión o a un acto de fe. Pero ustedes no lo entienden así. Para ustedes cualquier elemento originariamente religioso da lugar a una función religiosa, con lo cual hay que concluir que ustedes son apologetas o propagandistas del martirio cristiano. Hombre, yo creo que hablaría en su caso más del martirio urbano, dados los estropicios que hacen en la ciudad. Pero más allá de sus contradicciones personales, ustedes son también contradictorios en el manejo del dominio público, porque uno se pregunta, ¿por qué retiran el Belén y mantienen la cabalgata? ¿Por qué mantienen la cabalgata para deformarla? ¿Por qué retiran el Belén y deforman la cabalgata de Reyes y contratan un alumbrado público con ángeles luminosos? En fin, que ustedes en su dogmatismo contracultural ni siquiera tienen criterio. En fin, nosotros entendemos que las representaciones de Navidad están, como decía antes, secularizadas, y que por ello no tienen que resultar
ni deformadas ni vetadas. Mantener los elementos básicos del ambiente y de las representaciones tradicionales no condiciona la libertad religiosa de nadie. La sucesión de escenas y de músicas de Navidad no ha impedido a lo largo de los 38 últimos años del régimen constitucional la más libre evolución socio-religiosa de la sociedad española. Así las cosas, no tiene justificación que recorten ustedes algunas expresiones típicas secularizadas de la Navidad, como puede ser el Belén o que deforme la cabalgata de Reyes, ¿no? Que es para nosotros lo verdaderamente grave, bueno, pues que conviertan la cabalgata en una carnavalada, o parece ser que este año lo van a convertir en una especie de circo aéreo. Así las cosas, les pedimos que respeten el tiempo de los niños y que dejen, bueno, pues sus experimentos contraculturales para otra ocasión. Les pedimos que dejen para otra ocasión sus extrañas performances y sus extraños artificios escenográficos. Les pedimos que permitan que las niñas y los niños puedan conocer unas imágenes y unos sonidos de la Navidad semejantes a los que conocieron sus madres, sus padres y sus abuelos, y que también estos puedan reconocer en la Navidad, bueno, pues las sensaciones, los sentimientos y el propio imaginario de su infancia. La Navidad, con sus imágenes y sus representaciones tradicionales ya secularizadas, ha atravesado los siglos con una acogida prácticamente unánime por parte de generaciones sucesivas y de gentes de toda condición, y por eso les pedimos que no levanten un muro de intransigencia contracultural que impida la transmisión de esta herencia cultural y estética. Les pedimos que respeten un ambiente navideño pensado, o que ha de ser pensado, a mayor satisfacción sentimental de las familias y no a mayor satisfacción ideológica de Compostela Berta. Les pedimos que no hagan tabla rasa de la historia social y sentimental de los ciudadanos de Santiago. Les pedimos que respeten a una mayoría de personas que no quieren que se despoje a la Navidad de los elementos esenciales que la identifican. Les pedimos que declaren una tregua en su proceso de hostilidad contra los elementos básicos de nuestra identidad. Les pedimos una tregua en su propósito de reescribir la historia, en su empeño de reinventar la sociedad. Les pedimos que por unos días renuncien a su revisionismo contracultural, a su sectarismo social, a su dogmatismo ideológico y a su pretendida ingeniería social. En definitiva, les pedimos que no sigan haciendo destrozos en la ambientación de Navidad. Con las luces y con la pista de hielo es suficiente. Nada más, gracias. Gracias a usted. Goretti. Ben, a min, non sei, escoitando aquí agora a explicación do señor Brunete, lembrábame cando unha vez unha persoa intentaba convencerme de que se había persoas que defendíamos algúns elementos laicistas, pois igual había que retirarlle todo tipo de axuda e de subvención a Santiago de Compostela por se denominar cun nome de santo, non? Eu creo que hai doses, non, que teñen que ser do razoável, non? Do que, porque claro, se nos poñemos a analizar igual os beléns e algunhas das cuestións que teñen que ver con todo, con toda a escenografía, vamos a deixar o de típica entre aspas de Nadal, ao final nin cultura nin religión, ao final mercado, na inmensa maioría das ocasións. Hai beléns que son religiosos e hai outros que son antirreligiosos, hai uns que son civis e outros que buscan. Eu creo que, claro, non estamos nos tempos en que, pois, daquela as emisoras nacionais de Lisboa, nos tempos de Salazar, para contrapoñerse a Radio Moscovo, non? Comezaba as súas emisións dicindo só hai unha verdade, Radio Moscovo non dis verdade, non? Non estamos neses tempos. O certo é que a verdade absoluta que hai é que non hai unha verdade, toda é relativa. Tamén históricamente representábanse 4 reis magos e non 3. Entón, claro, as cousas mudan, ás veces mudan mesmo para ben, ás veces mudan para ben. Eu hai algunhas cuestións da exposición de motivos que, claro, son excesivas, penso eu, no ton xustamente do que ás veces se quere, creo que eu, votar en contra de ter algo que sexa un pouco que entre dentro da lógica da racionalidade, non? Porque o Nadal constitúe o período máis sentido do calendario, bueno, sí ou non, non sei, o de gozar da mesma ilusión, o mesmo ambiente e tal. Bueno, eu penso que Santiago de Compostela non é un lugar especialmente onde está especialmente consolidado que a representación do Belén teña que estar na Praza do Obradoiro. En todo caso, habería que ir a Conxo, onde se sigue celebrando, sería o sitio de máis tradición e tal, e o sitio habería que ir ali onde sí se sigue facendo, pero que teña que ser da maneira de que na Praza do Obradoiro a escala humana parece unha cousa excesiva, non? Eu penso que hai, non nos imos poñer a decidir que significan e que representan os beléns, pois claro, San Francisco de Asís o mellor facía para falar da pobreza e da escolla, pero outras persoas, desde logo, cando puxeron en práctica, intentaban levar adiante unha misión evangelizadora. Entón, depende quen o faga e como faga. Eu creo que o razoável é que haxa unha planificación de actividades relacionadas
relacionadas con esas datas, onde sexan múltiples, variadas, e onde dentro diso haxa posibilidades para o goce, para o esparexemento, para que absolutamente todo o mundo o poida pasar ben, e que todo iso que estea apoiado e referendado para que haxa bo ambiente nas rúas e para que poida, por suposto, ao final todo o mundo gozar destas festas. Agora, o problema do acordo que nos presenta o Partido Popular é que di que o que hai que facer é instalar un Belén a escala humana na Praza do Obradoiro. Entón, que esa a única, bueno, eso é o que pon como acordo, especialmente no tocante a cabalgata de Reis e a instalación dun Belén a escala humana na Praza do Obradoiro. Isto é o que pon, insta o correspondente a elaborar unha programación que respete o ambiente, a representación, a escenografía e a música típicas, especialmente no tocante a cabalgate de Reis e a instalación dun Belén a escala humana na Praza do Obradoiro. E tal, que esa teña que ser, parece que a maneira de celebrar o Nadal, eu creo que xustamente que hai que mirar diversidade de posibilidades e hai moitas maneiras de celebrar o Nadal. Non penso que sen entrar neste tipo de cuestións tan, creo que ao pé da letra, porque non ten absolutamente nada de malo, non sei, hai moitas cuestións das que poderíamos falar, se ao mellor que non tiñan que ir, e digo eu que son moi defensora das raíñas magas, que estou segura, créanme, que é verídico que son raíñas e non son reis. Gracias, Goretti. Señor Paco Reyes, creo que hai unha emenda a esta moción tamén, señor Brunete, do Partido Socialista. Non, que hai unha emenda presentada por escrito. Sí, hai unha emenda, pero, bueno, corresponde ya explicarla. Non, pero tería que decir como poñente se acepta ou non acepta, independentemente, bueno, na segunda quenda, o digo, que non é necesario que o diga agora, o digo porque me olvidei o decirlo no debate. Señor Gonzalo. Perdón. Que? Xa estou dominado. Sempre estuve, que? Non se preocupe. Sí. Despois desta intervención do señor Brunete, non? Pois penso que lle viña ben que se adiantara mellor a Semana Santa, non? Que é tempo de recollida e de reflexión, non? Esta moción penso que chega que a vostede debe unha presentar hai uns meses, non? Porque en si xa chega tarde para este Nadal de 2016, non? O Grupo Municipal Socialista lamenta que o Partido Popular reduza esta moción como esta, se o Goberno debe colocar ou non o Belén na Praza de Obradoiro ou se a cabalgata de Reis é tradicional ou moderna. Isto non nos parece suficiente para que o Nadal de Santiago de Compostela sexa un referente como capital de Galicia. Por que temos que establecer unha comparación en clave negativa entre tradición e modernidade? Acaso é mellor o tradicional que o moderno? Por que non falamos do que está ben e do que está mal? Por que aquí non nos propoñemos unha programación elaborada e presentada polo Goberno en tempo e forma? Por que non temos que debatir se a inversión que decidiu o Goberno de Compostela Aberta para o Nadal santiagués é a caída para unha cidade capital de Galicia? Por que, o que falábamos antes, esa pista de xeo a día de hoxe non está xudicada e, por tanto, non está disponible para o disfrute de todas e de todos, non? Por que non recoñecemos que esta iluminación de Nadal é desfasada, escasa, inapropiada para Santiago? Incluso poderíamos dicir que é fea ou pouco atractiva. Brinda máis, con deficiencias serias no seu funcionamento, os cables colgando, luces apagadas, luces de diferentes cores mezcladas, etc. Por todo isto é porque o Grupo Municipal Socialista presentamos a este pleno unha emenda co seguinte acordo: instar o correspondente órgano de goberno municipal elaborar en tempo e forma unha programación de Nadal que este á altura de Santiago, capital de Galicia e capital comercial do Hinterland. Programación que debe ser publicitada no noso país co objetivo de dinamizar o comercio e hostelería, atraer o turismo nacional e internacional. A programación debe ser suficientemente atractiva para as familias e para todos os nenos e nenas da nosa cidade, onde se fusionen cultura, arte, patrimonio e diversión, en a que se incluya a inauguración de iluminación de Nadal, do Belén, a animación nas rúas, coa actuacións das corais compostelás nas prazas, o mercadillo de Nadal, pista de xeo, parque infantil de Nadal, cabalgata de Reis, concertos en diferentes contenedores culturais da cidade, etc. Unha programación atractiva e a altura dunha cidade cosmopolítica e capital da cultura. Nada máis, moitas gracias. Vou a contestar eu.
señor Brunete, que me motiva. Primeiro pola parte seria. Non é necesario decir que isto non sería ninguna moción, en todo caso un robo, é dicir, porque entra directamente da cuestión competencial de quen ten acción de goberno, se non entra incluso nin na disputa de competencialmente de que pode ser, non? Entra de maneira interesada, entra a maiores no momento no que o programa está presentado e está en aplicación, está presentado públicamente e se está actuando. Por lo tanto, non busca para nada, primeiro, nin abrir un debate e condicionar a planificación de cara a este Nadal, non ten ninguna utilidade a ese respecto, sin entrar xa na cuestión competencial, non? Que o debate ten que ser sempre para dar opinións. Aquí, evidentemente, hai a corporación representada, eu creo que as opinións hai que dalas e todas son benvidas e representan as segmentos da cidade, pero tamén hai que blindar a cuestión competencial, non? Eu creo que a hora de redactar proposicións ou mocións máis alá de alimentar determinados relatos interesados, pois estaría ben ter un pouco de seriedade. Eu non digo que o programa de Nadal dunha cidade non sexa importante, incluso tampouco o debate da hojarasca, non? Pero sí que verdadeiramente este grupo de goberno preocupanlle outro tipo de cuestións que afectan a cidade, non? Non sabemos que a distopia é ficción, señor Brunete, pero este simulacro de realidade que se narra cada día tamén o é, non? E, bueno, faise dende a responsabilidade, faise dende un reduccionismo, faise dende unha caricaturización e tamén dende unha tabula rasa, dende o punto de vista da memoria, non? A min, máis alá de que a súa verba a veces me poida motivar e me resulta hiperglucémica, diría barroca, pero sería un halago, sempre quédame ca dúbida moitas veces de tirar de humor ou intentar de alguma maneira abstraerme e pensar que detrás de esa posición asentada na dialéctica hai unha posición moi reaccionaria, non? Terriblemente reaccionaria, eu teño que decir, e incluso dende a simpatía que me pode provocar en determinados momentos, sobre todo cando non fala no pleno, non? Esas aseveracións que fai sempre sobre se aplaude, non se aplaude, eses controles, incluso esas categorizacións que fai da programación de Nadal son moi irrespetuosas, non? A mí moléstame, por exemplo, referencias a cabalgata do ano que ven, non falar de cabalgata carnavalesca de maneira despectiva, cando que habían eran os grupos infantís na cabalgata, independentemente que poda gustar ou non, ou que se poda sentir acaído, que son referentes dentro da música infantil galega, con artistas consagrados, que son como o Rolling Stone para os nenos de 0 a 6 anos, non? E outro día estaba no Culturgal, na presentación do novo disco de María Fumasa, e ás 12 da mañán estaba o auditorio do Pazo da Cultura cheo de nenos e pais, non? Estaban tamén na cabalgata, non? Igual que estaban outros artistas e outros grupos, non? Pois ese reduccionismo que vostede fai parece unha falta de respeto para cos artistas e para xente que no fondo actúa e dentro dun formato que pode gustar ou non, pero que ten a vontade de estar a favor deses que vostedes din defender, que son os nenos. Porque eu neste debate nunca escoito falar os nenos, salvo que vostede sexa un, cousa que creo que polo vello da cara non é. Entón, claro, é curioso. Ao final o debate é un debate de adultos, incluso dende posicións ideolóxicas eu creo que bastante sesgadas, non? E logo intentando trasladar unha demanda para a cidade que nin vostedes mesmos se aplicaron cando tiñan a responsabilidade de gobernar. E deixanos únicamente espazo para o humor, porque fala de xeración de nenos traumatizados polos nadais de Compostela Aberta, pero hai unha xeración de nenos que dende que viron a dos últimos 3 alcaldes bailar como a Manueles na Praza do Obradoiro non durmen polas noites.
entenden? É dicir, na última legislatura hubo 3 alcaldes. Xa sei que vostedes tamén fan tabula rasa deso, porque chegaron aquí ao final para salvar a cidade, pero o señor Hernández pechaba aquela lista. Eu verdadeiramente, claro, reivindicar a fórmula tradicional do Nadal, vendo ao señor Conde Roa desmelenado bailando con 2 mamá Noeles e o señor Curraso ao lado tamén bailando, está en todo YouTube, miles de visitas, non estou dicindo nada, nin estou revelando ningún tipo de segredo, miles de visitas desa imaxe, e falan vostedes do Nadal tradicional e dos valores do Nadal. É dicir, pues seguramente aí Conde Roa e o señor Currás marcaron tendencia de transgresión, claro que sí, e foron contraculturais, o que pasa que non o sabían. Entón, claro, bueno, pues está ben, como debate está ben, porque hai eco mediático, instalámonos en que estos señores son carnavalescos, contraculturales, estos señores queren roubarnos o Nadal, hai un certo eco, hai amparo a ese relato, e os que queran facer tabula rasa tamén. Problemas máis importantes na cidade? Evidentemente que os hai. E seguramente preocupacións para a maior parte dos veciños e veciñas? Tamén. Nos intentamos traballar ca mellor honestidade, acertemos ou non acertemos. Fais unha programación, incluso xa se cataloga a cabalgata deste ano por anticipado, cando está a haber unha participación de centos de nenos dos centros socioculturais, como houve o ano pasado, a través da rede da cidade. Non sei, eu creo que é moi pouco serio todo isto, señor Brunet. Entón, home, está ben como anécdota escoitalo e está ben incluso aguantalo todos os días. E eu sei que, no fondo, vostede di o que di porque ten eco. Eu estive tentado hasta de poñerlle o vídeo, a ver se lle parecía que eso era caído ao momento, pero seguramente non, porque non sería a cuestión. Polo tanto, nós evidentemente imos a votar en contra, sabendo que non é competencia este pleno, non querendo votar ningún pulso a que non se debata e sabendo que a programación está plantexada por unha cuestión de posicionamento simbólico, de acción de goberno e de respeto tamén ao traballo de moita xente na programación de Nadal e non un reduccionismo que vostedes fan, que lles queda moi ben e moi ben, pois animen así o que queran animar do discurso político, se lle parece responsable. A nós, mentras tanto, sempre nos quedará o humor nestas festas, que a nosa arma de destrucción masiva. O humor é a retranca. Que é diferente da súa, que é un pouco máis hiperglucémica, señor Brunete. Por lo tanto, imos a votar que non. Gracias, señor alcalde. Bueno, como es natural, tomo nota de sus descalificaciones. Tomo nota de sus descalificaciones, pero no se preocupe. A mí, en todo caso, pasar por reaccionario ante los ojos de un personaje como usted no es algo que me preocupe. Reaccionario no me considero pues un liberal conservador, pero no un reaccionario. En todo caso, si el reaccionario es reaccionar frente a la contracultura, pues oiga, pues seré reaccionario. Pero ya digo que no me preocupa pasar por tal ante los ojos de un personaje como usted. Mire, es cierto que nosotros hemos traído la moción al Pleno, pues a lo mejor un poquito apurados de tiempo, pero también es cierto que ustedes tuvieron conocimiento del contenido de la moción hace algunas semanas. Y hemos traído esta moción pues siguiendo un mandato político de los ciudadanos, porque los ciudadanos quieren que haya un respeto a la identidad. Es una moción sugerida por mucha gente. El adjetivo carnavalesco, el sustantivo carnaval, no es un sustantivo, un adjetivo creado por mí o por el Grupo Popular. Era, bueno, pues el adjetivo que se escuchó el 5 de enero en las calles de la ciudad de Santiago, señor alcalde. Yo qué quiera que le haga. Es lo que pensaba la gente, que ustedes habían montado pues un tinglado carnavalesco. Es decir, yo creo que no hemos que decir que el Grupo Popular no ha exagerado nada. Respecto a lo que sucedió el año pasado, no ha exagerado nada. Y respecto a lo que pueda suceder este año, pues nos lo tememos todo, ¿no? Respecto a lo del Belén, nosotros pues no hacemos mayor causa del Belén. Entendemos pues que debería, evidentemente, pues haber un Belén que enriquezca el paisaje urbano. Nos preocupa más lo de la cabalgata porque afecta a los niños. Pero, señora San Martín, apunté en la moción el Belén en la Plaza del Obradoiro porque cuando ustedes gobernaban instalaban un Belén de escala humana en la Plaza del Obradoiro. Coño, yo lo hice por ustedes, joder, por respetar su tradición. Es decir, pues, pero oiga, pues no vamos a hacer causa de eso. Respecto a la enmienda del PSOE, nosotros no tendríamos ningún inconveniente en agregarla a nuestra enmienda, pero lógicamente lo que no vamos es a asumir los 2 puntos que nos plantea el PSOE y a borrar el nuestro. Oiga, remoras no. Es decir, nosotros pues hemos hecho una enmienda pues muy específica y una enmienda de
más, bueno, o perdón, una moción específica y una moción trabajada, porque nosotros pues no acostumbramos a plagiar los textos de las mociones. En fin, simplemente quiero decirle algo, señor alcalde. Esta cuestión fue siempre una cuestión pacífica, gobernase quien gobernase. Aquí gobernaba pues el bloque, y ya digo, pues no se desvirtuaban, no se desnaturalizaban los perfiles simbólicos, escenográficos o identitarios de la Navidad. Llegó usted y se montó el carnaval, y lo del carnaval pues no es una expresión mía. Yo simplemente les recomendaría, no sé si tienen ustedes que leer las etimologías de San Isidoro o tienen ustedes algún problema etimológico, porque yo creo que ustedes piensan que Nadal viene de nada y no viene de nada. Ustedes piensan que viene de nada y por eso hay nada de luces, nada de pista de hielo y nada de cabalgata, pero Nadal no viene de ahí. En fin, nada más. Gracias, señor Brunete. Coretti. Non, perdón, que non te estaba mirando, non. Gonzalo, algo que engadir? Sí, o noso posicionamento, o non ser pois apoiada a emenda na súa totalidade, pois vai ser que non, por varias cosas. Unha por esa, por o que acabo de decir, non é aceptada a nosa emenda, e por extemporánea. Consideramos o que dicimos antes, a programación de Nadal vai máis alá de ter que poñer un Belén a escala humana, e só nos falta o mellor que volveran as ovellas e metelas na praza de Obradoiro, non, para que andiveran e escaparan, non? Entonces non consideramos pois axeitada pois esta moción neste índice. Nos reiterámonos, señor Brunete, no voto en contra. Sí que me gustaría decir varias cuestións falando un pouco da programación, non? Claro, a veces este reduccionismo e esta caricaturización leva, por exemplo, a non valorar que nunha actuación do consorcio en San Fiz e cunha actuación municipal de instalación dun Belén, o ano pasado pasaron 35.000 persoas, non? Este tipo de cuestións non interesan, valoralas igual que este ano, non? Bueno, é un exemplo, por non entrar en outro tipo de caricaturas, que cando puxeron o Belén na Praza do Obradoiro non custodiaban nin do neno porque o secuestraban todos os nadais. Se nos chega a pasar a nós, seguramente nos pedirían comparecencia e abriríamos portadas. Claro, tiramos de humor, e vostede era responsable da policía, señor Brunete. Tiramos de humor, porque é o único que nos queda en estes momentos. Entón, imos a votar en contra e agradecemos a súa explicación. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Popular. Votos a favor, 9. Votos en contra, 13. Gracias. Pasaríamos a seguinte moción. A mí sí, porque doña Branca Novo no se encontra, ni se encontra el señor Barba, ni se encontra tampoco... 9, 2, 11, 2, 13. No somos 9. 9 más 13 son 22. Claro. Pero le agradezco moito, señor Montiel, que me corrija porque me despisto moito, efectivamente. Moción do BNG para garantir o suministro eléctrico ás persoas sen recursos. Se fai defensa, señor Rubén Cerra. Moitas grazas, señor alcalde. Para o Bloque Nacionalista Galego, a pobreza enerxética é unha faciana máis dun problema estrutural que é o do empobrecemento global, sufrido ao longo, sobre todo, dos últimos anos do conxunto da sociedade galega, e do que Santiago, por desgraza, non é unha excepción. En Galiza, a taxa de risco de pobreza medrou nun só ano 4 puntos, situándose no 19,4% en 2015, é dicir, máis de 700.000 persoas en risco de exclusión social nun país que non chega aos 3 millóns de habitantes. No caso de Santiago, falamos de en torno ao 20% da poboación, das cais, casi 4.000 persoas estarían nunha situación de pobreza extrema segundo Cáritas.
Esa situación, ademais, vese agravada tanto por recortes, por copagamentos ou repagamentos en servicios básicos, encarecamento de servicios como a luz, como gas, ou como mantemento dun IBI do 21% en produtos de primeira necesidade. Isto provoca que cada vez haxa máis persoas que non poidan facer fronte a gastos básicos como o do alugueiro ou a hipoteca ou da luz ou a calefacción. Antes da crise, no Estado español, o número de familias que sofría cortes de luz por impago superaba 600.000 familias, que nos últimos anos víronse incrementadas sustancialmente. En Galiza, en torno a un 20%, estamos falando de máis de 190.000. Hoxe, para que se fagan unha idea, máis do 10% dos galegos e galegas adican máis do 10% do seu salario a manter a temperatura do seu fogar entre 18 e 20 grados. A estes datos tampouco escapa Santiago. Cáritas facía públicos hai uns días datos do primeiro semestre deste ano, onde comentaban como se tiveran que facer cargo das facturas de luz, auga e gas de 108 familias de Compostela por importe de máis de 10.000 euros. Esta situación se fai especialmente grave ás portas do inverno, e aínda que, como comentaba antes o Concello de Xanduro, estamos a ter un outono estranamente cálido, polo menos até o día de hoxe, o certo é que as portas do inverno hai moitos fogares, sobre todo fogares que teñen menores ao seu cargo ou anciáns, que teñen unha especial problemática. Moitas veces o Estado español adoita mirar para a Unión Europea, en concreto para Alemanha ou para outros países, nas cuestións nas que non ten que mirar e non mira nas que sí que debería mirar. No caso de França está prohibido por lei o corte da luz ou de suministros básicos en época invernal, e no caso de Alemanha procede o pago desas facturas, por exemplo, por parte do Estado a parados e paradas de longa duración. Por lo tanto, nós o que pedimos con esta moción son basicamente dúas cousas. Por unha parte, pedirlle celeridade ao Concello a hora de conceder este tipo de axudas, e nese sentido temos demandado xa información sobre o estado da cuestión, en calquera caso a maior celeridade posible, e por outra banda o que pedimos é que como Concello instemos ao Goberno Central a tres cuestións. Por unha parte, a modificación no plano normativo para poder garantir estándares como os que acabo de comentar de outros estados da Unión Europea. En segundo lugar, que non se produza nunca, e iso prohibilo por lei, un corte de suministros básicos sin autorización previa da administración competente, e en terceiro lugar, que se posibilite legalmente, algo que tamén pasa noutros estados da Unión Europea, que Galiza poida ter unha tarifa eléctrica propia, porque iso nos permitiría ter unha factura de luz significativamente máis barata da que temos agora, do que se beneficiarían especialmente as rendas máis baixas, tamén, por suposto, a industria, pero sobre todo as rendas máis baixas. E eu, nese sentido, remato con isto, quixera facer mención a un dato que eu creo que debería dar a reflexión. A luz no Estado español é a máis cara de toda a Unión Europea, a gas, Irlanda e Chipre, e creo que a ninguén se nos escapa que Irlanda e Chipre son illas. Nese sentido, e no caso galego, que ademais somos un país excedentario e productor neto de enerxía, estas medidas que acabamos de comentar creemos que serían beneficiosos para a parte da sociedade máis feble e que peor o está a pasar e que máis pratos rotos ten pagado nesta crise que non teñen provocado. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Rey. Grazas, señor alcalde. Desgraciadamente, de novo, con mágoa e dor, toca tratar neste pleno un tema relacionado coa pobreza. Hoxe trátase da pobreza enerxética, que lamentablemente non fixo máis que medrar estes últimos anos, e que a marxe de cuestións ideolóxicas e partidistas, cremos que todos e todas temos que manifestarnos a favor dos e das que están a sofrila. A normativa do Parlamento Europeo sinala o mandato de garantir unha protección adecuada aos consumidores máis vulnerables en canto a enerxía eléctrica se refire. En ese sentido, o compromiso do Partido Socialista é claro dende hai tempo.
Xa no 2014, o noso partido presentara no Congreso dos Deputados unha proposición de lei que pretendía crear unha nova tarifa social para os consumidores máis vulnerables que garantira o dereito a un servizo básico para toda a ciudadanía. Un concepto que iba máis alá do bono social, xa que se recoñecía como un dereito. Proposición que non saiu adiante polo voto en contra do Partido Popular. Hoxe, neste pleno, estamos a falar de novo desta problemática. O número de fogares con dificultades para pagar o suministro eléctrico incrementouse durante os últimos anos como consecuencia do incremento do desemprego e das propias tarifas eléctricas. Según os datos do Instituto Nacional de Estadística, a porcentaxe de fogares con dificultades para pagar o suministro eléctrico sitúase por riba do 10%. A pobreza enerxética é unha das novas formas de vulnerabilidade que aparece como consecuencia do aumento das desigualdades. E mentras isto ocurre, as grandes empresas enerxéticas aumentan as súas contas de beneficios. Pois ben, despois de todo o dito, o Grupo Municipal Socialista votará a favor desta moción, non sin antes rematar desexando que o gallá, a situación dramática que se viviu hai días en Reus, non se volva a producir e non teña que ser a espita que provoque a sensibilización e a toma de conciencia dos poderes públicos que poden transformar estas situacións. Moitas grazas. Gracias, Paco. Por parte de Maite. Hola, boas noites. Bueno, se anuncio o noso voto en contra da moción presentada polo BNG ante este pleno. Moción que, como moitas das que se traen, debería ser interposta nos órganos competenciais correspondentes. No Parlamento de Galicia, onte mesmo se estuvo debatiendo estes temas e podería ser perfectamente presentado aí. O mesmo tamén nos congresos de diputados. O noso voto en contra non é porque non nos ocupan ni nos preocupan as cuestións plantexadas, senón todo o contrario, xa que hai que lembrar que a primeira vez que neste Concello se estableceu unha prestación para axudar as familias e as persoas en situación de vulnerabilidade enerxética foi precisamente cun goberno popular, coa aprobación da ordenanza Compostela máis de garantía básica cidadá que incluía entre as prestacións para sufragar as deberas asociadas á pobreza enerxética. Por certo, esta medida que vos volves a recoller na copia efectuada por o Goberno actual na nova ordenanza Santiago Suma. Con relación á moción presentada, lembrar que xa están en funcionamento 3 medidas que cobren todas as casuísticas en función das necesidades de fogares, como son o bono social do Goberno Central, que foi posto en marcha, eso sí, por o Goberno Socialista no ano 2009, pero que foi mellorado por o Goberno do Partido Popular no ano 2013, ao que se teñen dereito persoas que cumpran varias condicións bastante amplias. Pero en Galicia tamén temos o ticket eléctrico social, posto en marcha por a Xunta de Galicia no ano 2014, dirixida a familias e a persoas con discapacidade que cumpren os requisitos do IPREM e que, por certo, tampouco son incompatibles co bono social do Goberno Central. Pero, ademais, hai unhas axudas urgentes deste tipo social para evitar os cortes de suministro eléctrico ás persoas económicamente máis vulnerables. Foi activada este ano polo Goberno galego e subvenciona o 100% do importe das facturas cos límites establecidos. Pero que non exixe ni familias menores a cargos e cubre bastante para que non haxa precisamente ese corte de suministro e que unha semana pode estar resolto se todas as entidades colaboran. Ademais, sinalar que o custo do suministro non é unilateral, senón que no caso da falta de pagamento está permitido por un real decreto que o regula e, polo tanto, autorizado. E a autorización individual en cada caso por alguna administración non sería xestionable de forma así. Por último, con relación á creación dunha tarifa eléctrica galega baseada na condición de Galicia como excedentaria na produción de enerxía eléctrica, sinalar que Galicia xa se está a beneficiar por ser unha potencia productora de enerxía, xa que está a repercutir de forma positiva na nosa economía, na xeración de emprego, na súa achega ao PIB e incluso nos impostos e tasas que se están a cobrar. Ademais, é unha proposta que rompe co principio de solidaridade entre autonomías, a pesar de que Galicia beneficiase desa solidaridade a través de outros instrumentos. E, ademais, non ten en contra aspectos clave como que para producir esa enerxía se consumen grandes cantidades de enerxía primaria, que non temos, nin os custos por transporte e distribución eléctrica, que son máis altos en Galicia que en outras comunidades. Ou o que o precio do produto non ten que ver co lugar de produción, senón co seu mercado. Que ademais foi un goberno supostamente de progreso o que creou o problema do custo da enerxía en España. Na última legislatura socialista, lembrar que a tarifa eléctrica incrementouse da todo Eurostat nun 50%, deixando un déficit de tarifa de 30.000 millóns de euros que aínda estamos a pagar. En esa época, o BNG tampouco decía nada. Claro, estaba nese momento apoiando o goberno de Zapatero e además eran socios en numerosas institucións. A situación hoxe
é distinta. Hai instrumentos para apoiar as persoas máis desfavorecidas, para que non sufran este gran problema da pobreza enerxética. Fíxose na reforma do sector eléctrico para frear o despropósito da política enerxética do goberno socialista, que basicamente consistía nas medidas do señor Sebastián, de regalar bombillas ou de recomendar que non se fora con garabata ou con chaquetas americanas aos reunións. E tamén se estableceron impostos a compañías eléctricas, canon por utilización dos ríos e impostos ao almacenamento de residuos. Porque nos entendemos que hai os instrumentos necesarios que se poden mellorar, sí, pero que hai instrumentos para garantir o suministro ás persoas sen recursos. E non queremos tampouco illar a Galicia, senón integrarnos como parte de España nun mercado único da enerxía. Porque, además, para rematar, o Consello de Economía, Emprego e Industria, onte no Parlamento de Galicia, se anunciou que o Goberno galego segue a traballar na mellora dos instrumentos para loitar contra esta pobreza enerxética. Dentro do marco do desenvolvemento da iniciativa legislativa popular presentada no Parlamento que se está a desenrolar e a ampliación xa de forma inmediata da orde para evitar os cortes de suministro tamén no caso do gas natural. Por lo que, por todas estas razóns, votaremos en contra da súa moción. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Concha. Boa tarde. Maite, primeiro aclararche que a Ordenanza Compostela máis, Ordenanza de Garantía Básica Cidadá, aprobouna este Goberno de Compostela Aberta. O Santiago Suma era o que aprobastes vos. Dixe hecho ao revés. Vale. Bueno, concordamos, dito isto, concordamos que a exposición de motivos e a análise da situación socioeconómica das familias galegas e como as políticas de recortes coas que se abordou a crise contribuíron a incrementar o sufrimento das familias e a restricción de dereitos sociais básicos para as tensas capas da población que van en incremento. Tamén consideramos que as leis e o deseño normativo nestes anos abondou na protección dos intereses e ingresos das suministradoras e distribuidoras de enerxías, pero non blindou a protección de dereitos e servizos básicos para a vida das persoas, como vivenda, emprego, enerxía, para quentarse, cociñar, asearse, cuestións básicas da vida diaria. Por iso é que milleiros de familias en situación de pobreza vense obrigadas a depender dun sinfín de prestacións e axudas precarias que escasamente cubren as necesidades básicas, prestacións de desemprego mínimas, rendas de inclusión insuficientes, bonos de alimentación, bonos de alugueiro, tícket eléctrico, prestacións diversas de rescate social que non consiguen rachar o círculo da pobreza e só incrementan os penosos itinerarios para conseguir restos de axudas e asistencias. E mentras todo isto sucede, a factura e os recibos eléctricos das familias siguen subindo. E tamén siguen incrementándose exponencialmente o beneficio das proveedoras e distribuidoras eléctricas. Por iso consideramos en que, ao tratarse dun servicio esencial, a provisión de enerxía, que permite garantizar dereitos básicos, non pode estar regulado exclusivamente polas reglas de libre mercado, Maite. Falamos de outra cousa. E por iso deben realizarse as modificacións legislativas necesarias para garantir o suministro eléctrico ás familias máis pobres. E o Goberno de Estado é quen ten as competencias e debe regular a prohibición de corte de suministro de xeito unilateral por parte das empresas proveedoras de suministros esenciais. Esta é a mellor, a máis rápida e máis garantista medida para que non ocurra o que ocurriu en Reus e para que ninguén quede sin luz ou sin calor. E tamén concordamos en que, dado que en Galicia temos excedentes de produción de enerxía eléctrica, consideramos que o Goberno do Estado pode transferir as competencias para a creación dunha tarifa galega máis adecuada aos recursos económicos e ás necesidades das familias galegas. Así que, por todo o exposto, o voto de Compostela Aberta será favorable a esta moción. Moitas gracias, Concha. Rubén. Moitas gracias, señor alcalde. Eu brevemente un par de apuntamentos. O primeiro, por empezar por este último, da tarifa eléctrica. Como dixe na primeira quenda, hai diferentes países da Unión Europea, estados consolidados, que teñen tarifas diferenciadas no seu ámbito territorial. E o que lle podo asegurar ao Partido Popular é que ter unha tarifa eléctrica galega
ni enracha ca lei do mercado, ni enracha con España. É dicir, é unha cuestión incluso de distribución eficaz e eficiente dos propios recursos. Por que digo isto? Porque di a representante do Partido Popular que Galiza xa se beneficia da súa condición de produtora de enerxía. Bueno, beneficiase moi parcialmente, non? Nos o que sufrimos é precisamente os custes sociais, medioambientais, territoriais de ter aquí pois absolutamente un sinfín de centrais hidroeléctricas en coros nos nosos ríos, de muiños de ventos en espazos que deberían estar especialmente protegidos en termos medioambientais, ou cuestións centrais como pode ser Meirama ou como moitas outras, non? Quen é o gran beneficiario disto? Pois evidentemente, no caso concreto do Estado español, a Comunidade de Madrid, entre outras, non? Que non produce, pero sí que se beneficia desa produción enerxética. Por certo, unha parte importante, como sabe, pérdese no trasvase e no transporte desa enerxía desde Galiza ao centro da meseta. Por lo tanto, unha tarifa eléctrica galega, eu sinceramente non sei a quen lle pode asustar, o que sí que sei a quen lle pode beneficiar. Beneficiaría, en primeiro lugar, a industria actual de Galiza e a que se puidera sentar. Asegúrolle que a Alcoa na Mariña de Lugo non lle resultaría indiferente, asegúrolle que a Citroën en Vigo tampouco, e asegúrolle que as parcelas que están baleiras no polígono da Xionlla, pois de cara a captar novas empresas, pois tampouco lle resultaría indiferente. Pero non lle resultaría indiferente o conxunto dos galegos e galegas, e sobre todo as rentas máis baixas, de poder ter unha tarifa sustancialmente máis barata. Entre outras cousas, porque hai múltiples estudios que din que esa tarifa eléctrica podería permitir reducir até máis dun 50% a tarifa media que paga unha persoa polo seu consumo de electricidade. A segunda cuestión, comentaban por parte do Partido Popular, pouco menos que non tiña sentido traer isto, porque falaba de ámbitos competenciais todos alleos daqui. Unha parte do que estamos a falar ten que ver tamén co propio Concello de Santiago, se facía referencia pois a esa celería e a cuestións que se poden mellorar no ámbito de atención social. Hai unha cuestión que, sin ser competencia municipal, eu creo que non é menor e que hoxe non está recollida, e é a prohibición por lei dos cortes, cando menos en período invernal. Eu creo que eso se pode facer como fan outros países sin ningún tipo de problema, e acaban de facer tanto os compañeros do Partido Socialista como de Compostela Aberta referencia a un caso tráxico, pero non hai que ir a casos tráxicos para ver que desde logo o funcionamento de moitas das compañías eléctricas que operan no Estado español pois non só é insensível a determinadas casuísticas, sino que ten provocado non poucos persuicios, non? E, por último, decir que no caso da pobreza enerxética, como comentaba ao comezo, pois non deixa de ser unha faciana máis dun rostro bastante máis complexo, non? Que é o resultado de determinado tipo de políticas económicas que se levaron a cabo no conxunto da Unión Europea e a súa concreción práctica no noso país, que se ven, por desgraza, complementadas con outro tipo de medidas, non? Nese sentido, bueno, nós creemos que a aprobación disto no que ten que ver co Concello e no que ten que ver con instar a outras administracións públicas, desde logo non ten ningún problema e sí que podría ter múltiples beneficios para unha inmensa maioría da sociedade galega. Paco, algo que engadir? Gracias. Home, sorprende ter que escoitar algunhas cousas, porque os últimos 4 anos, con maioría absoluta do Partido Popular, rexitaron absolutamente todas as iniciativas legislativas que tivo a oposición no Congreso dos Deputados. Absolutamente todas elas, aproveitando o rodillo da maioría absoluta, que falaban precisamente de mellorar a condición daquelas persoas máis vulnerables con respecto ao problema da pobreza enerxética. Mire, a verdade é que eu lembraba agora que incluso o portavoz de Enerxía do Partido Popular no Congreso chegou a decir que non se podía plantear que a pobreza enerxética era o mal que invade o país. Iso é unha clara mostra de insensibilidade social por parte de quen era, insisto, o voceiro de Enerxía do Partido Popular no Congreso.
Mire, claro, falar de subidas, falar de actitudes de outros gobernos cando o Partido Popular afundiu ca súa normativa un sector como era o da enerxía alternativa, sostible e verde, e que eliminaron a posibilidade de xerar postos de traballo. Iso foi claramente o Partido Popular aproveitando a súa maioría absoluta. Mire, estamos a falar non soamente de 300.000 persoas en Galicia que teñen dificultades para poder abordar o pago da luz, e que falamos de que cada ano en España moren 7.200 persoas por este motivo, o que máis que as mortes por accidentes de tráfico. Mire, eu teño moi sinxelo. O Partido Socialista ten presentado hai pouco unha iniciativa no Congreso para reformar a lei do sector eléctrico para que se asegure o suministro aos consumidores máis vulnerables. Poden votala. Ou, por exemplo, se presentou hai pouco no Parlamento de Galicia a posibilidade de xerar unha liña de axuda sobre o servizo mínimo de electricidade, polo tanto, poden votala as dúas iniciativas do Partido Socialista. Polo tanto, nós o que entendemos é que o que é necesario é precisamente amosar unha clara sensibilidade neste tema, por iso imos votar, e, por certo, xa soamente como un aspecto casi anecdótico, eu lembro un concelleiro de Industria dun goberno Fraga, o señor Couceiro, plantexar precisamente o que acaba de plantexar agora o vocero do Bloque Nacionalista Galego, que se cobrara diferente as tarifas eléctricas partindo de que nesta comunidade autónoma se xeneraba enerxía e, polo tanto, non había custes de transporte. É certo que ese político, o señor Couceiro, xa non está na vida política. Habería que preguntar por qué. Moitas gracias. Maite. Obviamente, para matizar ao señor Rubén que no acordo que propone este pleno non aparece nada do equipo de goberno local. Teño o papel desactualizado, non aparece nada. Insta a Xunta de Galicia que inste a su vez ao Ministerio e non fala para nada das medidas que pode adoitar este Concello, que poden ser moitas, a parte das que xa están en marcha. Iso por unha banda. Por outra banda, o tema enerxético daría moito que falar, pero simplemente unha puntualización. O gran problema da política enerxética española é a instalación no ano 2008 da potencia de máis de 3.000 megavatios en xardíns fotovoltaicos que tiñan un coste máis de 7 veces superior o que se había plantexado. Isto foi o que xenerou a maior parte do déficit tarifario. Foi, basicamente, unha cosa é facer unha política de instalación de enerxías renovables e outra cosa é facerla ben ou facerla mal. Ese é o maior problema. Para non alongarme, pois non, nada máis. Penso que o goberno, en este caso falando da Xunta de Galicia, que é onde se piden medidas novedosas, xa ten posta en marcha varias medidas e siga a traballar para pôr en marcha novas. A mí, en esta moción, se estuviera traballando con alguna medida adicional no Concello, alguna colaboración do Concello coa propia Xunta de Galicia para tramitar con máis facilidade as necesidades que hai dos cidadáns, non teríamos ningún problema a apoiarlo, pero claro, se alonxa por completo, eso además xa está, ya digo, en debate agora mesmo no Parlamento de Galicia, que o debatan ali, e que cheguen a medidas concretas que podan adoitarse. Gracias. Gracias. Concha. Solo reiterarme en que creo que a mellor, a máis rápida, eficaz forma de garantizar dereitos e de protexerse da pobreza enerxética é modificar a norma que existe sobre a distribución de enerxía eléctrica e garantir que non pode haber cortes unilaterais de suministros. Está resolto e é a forma de facelo. Outro son itinerarios para tapar parches e itinerarios de consecución de pequenas axudas e parches que nunca van a ter a axilidade nin a garantía que sería eso, unha norma que prohibira taxativamente o corte de suministro eléctrico por problemas económicos de pobreza. Gracias, Concha. Señor secretario, pasamos a votación da proposta. Votos a favor da moción presentada polo BNG. Gracias, 13. Votos en contra. Gracias, 9. Moción do PP
para a regulación da colocación de placas e monumentos, elementos análogos conmemorativos. Quen fai a defensa? María Antón. Grazas, alcalde. A moción que presentamos ten unha sinxela finalidade, que é a valoración da oportunidade de colocación e instalación de bens mobles no dominio público do Concello, sexa por consenso dos grupos políticos que representan a veciñanza de Santiago. É verdade que esta moción xurde ao fío da autorización para a colocación dun monolito nos xardíns situados xunto á igrexa de San Caetano, pero non entramos no fin, senón no fondo, o uso do dominio público, maila que sexa por unha petición dunha asociación sen fin de lucro e os compromisos que adquire o Concello o permitir a colocación de calquera instalación no termo municipal. Como seguro que todos vostedes coñecen, a Lei 33/2003 do 3 de novembro do Patrimonio das Administracións Públicas determina no artigo 92.3 las autorizaciones habrán de otorgarse por tiempo determinado. Su plazo máximo de duración, incluidas las prórrogas, será de 4 años. E segue no punto 7. Sin perjuicio de los demás extremos que puedan incluir las condiciones generales o particulares, el acuerdo de autorización de uso de bienes y derechos de maniales incluirá al menos, entre as cousas que enumera, la asunción de los gastos de conservación y mantenimiento, impuestos, tasas y demás tributos, así como el compromiso de utilizar el bien según su naturaleza y entregarlo en el estado en que se recibe. E reitera no punto I, el plazo y régimen de prórroga y subrogación, que en todo caso requerirá la previa autorización, debe también estar incluído. Con isto por diante, que tipo de autorización realizou o Concello? Ten a intención de que a asociación promotora da instalación do monolito o retire nun prazo máximo de 4 anos ou, pola contra, ten unha vocación permanente? Se fose así, estaríamos falando dunha concesión, ou realmente estamos pensando noutra figura xurídica como unha doazón. Neste caso, estarías aceptando un incremento patrimonial do Concello que tería que ser aceptado por este pleno. En calquera das situacións, este grupo entende que este tipo de cuestións deberían comentarse entre todos os grupos con representación plenaria, ao igual que as honras e distincións outorgadas polo Concello de Santiago. Deste xeito, evitaríamos colocar placas sobre placas por obter simplemente unha foto ou unha invasión de monolitos no noso espazo público. Imaginan vostedes que todas as manifestacións de Santiago de Compostela quixeran poñer un monolito en lembranza da súa estadía na nosa cidade? Da súa lexítima estadía na nosa cidade? Ou onde poñeríamos o límite? Na valoración de se nos gostaba ou non a súa reivindicación, na valoración da entidade que o solicita, que criterios se manexaron ou que criterios manexou neste caso o concelleiro á hora de aprobar esta petición. Xa sabemos que hai unha marxe de discrecionalidade que pode ser utilizada polo responsable destas autorizacións, pero que en todo caso debe ser unha discrecionalidade motivada, non arbitraria. Lembramos neste caso o caso da Reixa. Isto é precisamente o que debemos evitar, e por iso propoñemos que este debate sexa no ámbito da Comisión de Condecoracións, porque o esperado regulamento acordado no pleno de decembro de 2015 coido que non o vamos ver nesta legislatura. E quixera engadir que a emenda do Bloque Nacionalista Galego a incorporamos sen ningún problema. Grazas. Moitas gracias, señor Rubén Cela. Moitas gracias, señor alcalde. O noso grupo entende que este tipo de distincións, como acaba de comentar a concelleira, a colocación dun monolito ou outras, pois deberán pasar pola Comisión de Condecoracións e acadar un consenso dos grupos municipais, como xa pedimos en reiteradas ocasións e como se fixo nesta casa, nesta corporación durante moito tempo, non? Para a concesión de honras e distincións honoríficas que neste regulamento están establecidas, o Concello ten que instruir o oportuno expediente para o efecto e compartilo con todos os grupos municipais, que servirá para determinar os méritos ou as circunstancias que aconsellen esa concesión. Ademais de ser propostas desde o noso punto de vista que deberán ser consensuadas, tamén o que suxerimos é habilitar, como acaba de comentar a concelleira a través de unha emenda do noso grupo, pois un mecanismo de urxencia que se poida
efectuar a través da convocatoria, por exemplo, da Xunta de Portavoces, cando así as circunstancias o requeriran, non? Por razóns de urxencia ou de oportunidade, con carácter, iso sí, sempre excepcional e sempre cos méritos da persoa ou colectivo homenaxeados fosen notorios, o presidente ou presidenta da corporación municipal, por iniciativa propia ou da solicitude de calquera dos grupos da corporación, pois puidese someter a Xunta de Portavoces a proposta razoada do otorgamento do título, condecoración ou distinción correspondente. Quixéramos aproveitar tamén a ocasión deste debate para reclamar que se cumpran tamén acordos adoptados en pleno que fican moitas veces no esquecemento, tamén nesta materia como noutras, e que moitas veces teñen un custe económico moi cativo ou tan só un valor simbólico, como é o de poñer unha praca co nome de Begoña Camaño, como temos acordado neste pleno, nun parque das Fontiñas, non? En definitiva, o que instamos tamén ao Goberno Municipal é a convocar esa comisión de condecoracións co obxecto de normalizar a concesión das distincións honoríficas outorgadas por parte da corporación para premiar os méritos específicos, os feitos sobresaíntes, calidades, circunstancias singulares ou servicios extraordinarios prestados ao Concello de Santiago por persoas ou institucións. E, ademais, tamén o que urximos, e isto temos reiterado neste pleno, neste mandato e en mandatos anteriores, actualizar a listaxe de denominacións de espazos públicos, de prazas, de avenidas, de rúas, edificios públicos, entre outros, como era tradición facer nesta corporación, que era a través do consenso de todos os grupos. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois moi brevemente, nós o que entendemos efectivamente é que unha cuestión como o recoñecemento dos méritos especiais de determinados veciños e veciñas da nosa cidade, o que require é o consenso de todos os grupos. E, polo tanto, o que é lóxico é que sexa precisamente o lugar a comisión de condecoracións onde se presenten, onde se debata, onde se valore, polo tanto, con ese consenso, sendo un lugar de encontro, pois sexa aprobado por todos e todas os grupos. Nos entendemos tamén que probablemente non sexa o máis positivo unha proliferación excesiva de recoñecementos, e de pracas, e de monolitos, porque o certo é que temos moita xente moi singular e moi excepcional na nosa cidade, pero pensamos que o que hai que facer é precisamente axustar eses recoñecementos, para que sexan verdadeiramente valorados na súa medida por todos e por todas. Nos estamos tamén de acordo en que hai a posibilidade para casos de urxencia que se podan presentar, pois de que se someta o xuizo e a votación e o criterio da Xunta de Voceiros estas propostas. E por último, nos entendemos que o que é esencial xa a estas alturas é presentar un calendario para a aprobación do regulamento. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable a esta moción do Partido Popular. Non me vou estender moito, porque levamos moito retraso na sesión plenaria. Adianto que o noso voto vai ser negativo, a sabendas de que vai a prosperar a iniciativa do Partido Popular. Fundamentalmente, a min constame os intentos do concelleiro Manolo Dios en activar a comisión de condecoracións, tense falou incluso en xunta de portavoces, e inténtase, en todo caso, cas placas e cos autos que se fai, falalo en xunta de portavoces e non só haber problema. Eu creo que o que desencadena, o fondo do que desencadena esta iniciativa do Partido Popular é a colocación dunha pequena peza de pedra da xente do cerco, a petición que fixo en agradecemento á cidade de Santiago polo campamento reivindicativo que tivo en frente da Xunta e en agradecemento á cidade de Santiago. Eu non sei se poñéndonos formalistas iso tiña que ter ido unha comisión de condecoracións, non? Pero eu entendo que un colectivo que de alguma maneira querelle agradecer á cidade a solidaridade con unha reivindicación que era xusta, independentemente que o conseguira ou que non o conseguira, e que incluso ten a sensibilidade de encargar a peza e colocala, que iso desencadena unha moción para regular todo este tipo de cuestións dentro do regulamento. Pois, home, eu podo entendelo regulamentariamente. De feito, inténtase facer un esforzo moitas veces de falar das iniciativas que levamos. E de feito, constame que Manolo Dios quere activar a comisión de condecoracións. Intentaremos activala, intentaremos actualizar o regulamento que é do ano da polca,
Pero máis alá diso, o voto negativo é un voto simbólico, porque sí, non sei, pola discrecionalidade que comentabas, María Antón, por non querer dar máis razóns que esa, porque me parece, bueno, é dicir, que nesa discrecionalidade está tamén a autorización. Alcalde, coido que confundistes o sentido da moción, porque precisamente eu dixen que non entrábamos no fondo, porque ademais de feito que non estábamos a pedir era que se revocase esa autorización está aí, nós non nos opoñemos á autorización, pero espero que pasado mañana non veñan os dos tractores, que tamén estarán moi agradecidos á cidade de Santiago, e que pasado mañana non veñan os de Seaga, porque entón que vai a ter un problema é a discrecionalidade do alcalde, que de feito podíamos imaginar, non cabía de outro xeito. Grazas. Gracias a ti, María Antón. Algo que engadir? No. Pasamos a votación. Votos a favor de esta moción. Gracias. 9, 11, 13. Votos en contra. Gracias, 9. Pasaríamos a seguinte moción, que é do PSOE sobre o estado da rúa do Mesanto. Boa tarde, noite a todas, non? Esta moción ven un pouco pois por petición en sí da veciñanza, é unha débeda, podemos decir, como histórica, non? Xas foron presentados aquí algún rogo por parte dos compañeiros do BNG, ou incluso algunha moción que non foi pois en sí pois arranxada pois as peticións pois deles, non? A Rúa de Homesanto, situada no oeste da cidade, nas proximidades de estación de autobuses, arrastra unha serie de problemas dende hai tempo, non? A falta de mantemento generalizado, se pode apreciar na ausencia de limpeza na praza ou na presenza de mangueiras de regadío ao aire, engádese diversas deficiencias en materia de seguridade cidadá. A primeira, a que máis nos incidiron, pois é a falta de iluminación. A Rúa de Homesanto, con alrededor de 500 metros de longitude, conta cunha máis que deficitaria iluminación, tal como se pode constatar nas imaxes que se engadiron pois a esta moción, o que está a xerar inseguridade na cidadía polas noites. Durante os meses de inverno a situación agravase máis aínda, posto que as noites son moito máis longas. En segundo lugar, as veciñas e veciños desta rúa o seu malestar e preocupación pola seguridade do tráfico, dun xeito específico polos badenes. Este respecto teñe unha altura demasiado elevada, tamén se pode apreciar na imaxe, e a maiores pois hai unha zona onde non están debidamente pois sinalizados, non? Este grupo municipal considera que se trata dunha reclamación sustas, ademais que son sinxelas de arranxar. Por todo exposto, o grupo municipal do PSD da PSOE de Compostela vimos a propoñer a opción dos seguintes acordos: resolver o problema da falta de iluminación na Rúa de Homesanto, instalando os puntos de luz que sexan necesarios ao longo de toda a rúa, levar a cabo de forma urxente as pequenas actuacións que demanda a veciñanza, sobre todo aquelas que teñen impacto na seguridade viaria, executar o mantemento da zona. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Eu, moi brevemente, simplemente para anunciar o noso voto positivo a esta moción do Partido Socialista, que, como comentaba o señor Muiños, pois ten moito que ver no seu contido con algo que o noso grupo traía tamén a debate a pleno a través da formulación dun rogo en novembro do ano pasado, non? E era sobre todo no que tiña que ver ca falta e cas deficiencias detectadas por parte da veciñanza do entorno da Rúa do Homesanto, sobre todo en materia de iluminación, así como algunhas outras pequenas cousas facilmente melloráveis do entorno urbano. Por lo tanto, imos votar a favor do mesmo. Gracias. Teresa. Bueno, es un tema, como hemos visto, recurrente. Concretamente lo vimos en el pleno del 7 de diciembre de 2015 y en esa ocasión era en forma de ruego traído por el BNG y el concejal contestó que será revisado y corregido en lo que sea preciso.
Un año después es el Partido Socialista quien lo trae, el mismo contenido en forma de moción. La Rúa del Hombre Santo, en comparación con otras calles de la ciudad, es una calle recientemente remodelada. Las obras remataron en septiembre de 2011, pero como todas las vías de la ciudad necesita mantenimiento. Y con esto me refiero fundamentalmente a la limpieza y al mantenimiento de esas zonas verdes que están totalmente abandonadas. Además, requiere, como cualquier calle, adecuadas condiciones de seguridad vial. Y si los vecinos manifiestan su preocupación por la seguridad vial, no debería esperarse un año para que los técnicos del Concello vayan por allí, revisen y se lleven a cabo las correcciones precisas, especialmente aquellas que son sencillas, como la señalización adecuada de los badenes. La reducción o no es algo que los técnicos tendrían que valorar, yo no entro en eso, pero señalizarlos adecuadamente pues es pintura. Por último, y con respecto a la iluminación, los niveles de iluminación están definidos por el Real Decreto 1890/2008 de 14 de noviembre, por el que se aprueba el Reglamento de Eficiencia Energética en instalaciones de alumbrado exterior y sus instrucciones complementarias. Si los ciudadanos perciben que hay una deficiencia de iluminación, lo que debe hacerse es ir a la zona y medir, porque a veces las percepciones de los ciudadanos pues no se corresponden con la realidad. A mí me parece que en este caso hay una deficiencia, pero es una percepción como cualquier ciudadano. En cualquier caso, lo que hay que hacer es ir medir. Si se cumplen, si hay unos niveles adecuados, habrá que explicárselo. O quizás hacer alguna modificación en la calidad de la luz, o bien ver si está reducida por el arbolado. Y si no se cumplen, habrá que hacer las condiciones precisas para que se cumple. Lo que nos parece que no tiene sentido es que un año después del ruego no se haya hecho nada. Por eso vamos a votar a favor con la esperanza de que en diciembre del año 2017 no tengamos que traer el Grupo Popular una proposición para volver a tratar el asunto, nada más. Jorge. Bueno, moi boas tardes de novo. Realmente, si esta moción parece máis un rogo, entendemos que naquel momento fora, creo que contestara Sanduro daquela proposta. Como ben decía Teresa, é un proxecto que se aprobou durante o goberno bipartito, finalizouse hai 5 anos. O problema de iluminación non é un problema deste último ano, é un problema que xa ven de 5 anos atrás, desde o Departamento de Servizos. Estudiouse o tema e si hai queixas en ese sentido que ahora mismo estarían pendientes de buscarlle unha solución para aumentar a iluminación, vendo se pode ser a través de luminarias ou como pode ser. Si é certo que ese problema hai queixas desde fai anos, pero non desde o último ano, sino de fai 5 anos atrás. Con respecto ao tema dos badenes en concreto, a solución dos badenes é unha solución que no seu momento cumplía ca normativa, aprobouse, e a súa finalidade é reducción da velocidade. Nos entendemos que en todas este tipo de propostas, pois si hai moitas cousas de mantemento que a veces van quedando atrás, e a nosa postura sempre nestas propostas é a da abstención, porque entendemos que son propostas que piden os veciños e que temos que ir resolvendo en función da capacidade orzamentaria en cada momento e dos contratos de mantemento tal e como podemos asumir. Dentro desta proposta tamén se fala do mantemento das zonas asardinadas e eu creo que dentro deso ponse incluso o exemplo dun riego por goteo que está a vista e que non ten ningún problema por eso. Por lo tanto, a nosa postura nesta proposta, así como vimos mantendo ao longo deste último ano, é aquelas decisións que son atender as pequenas melloras que van reclamando os veciños, imos tomando nota e facéndoas en función da nosa capacidade de execución desas obras ou dos programas de mantemento. Como decía, con respecto ao tema de iluminación, é un tema que sí se recibiron queixas, que desde o Departamento de Servizos se estuvo mirando cal sería a mellor solución. E con respecto ao que aquí se fala dos badenes, bueno, pois en principio aí non hai un problema máis que de exceso de velocidade con respecto a eles. Entendo que as outras pequenas cousas das que se fala son cousas que este goberno municipal ten en mente e resolvendo, pero sempre dentro da capacidade orzamentaria de cada momento. Gonzalo, algo que engadir? Non, se nadie ten nada que decir, pasaríamos logo a votación, señor secretario. Todos a favor da moción presentada polo PSDG, PSOE. Gracias, 13. Abstencións, 9. Gracias. Pasaríamos á moción do Partido Socialista sobre a Comisaría Nacional da capital de Galicia. Paco Reyes.
Grazas, señor alcalde, novamente. Boa noite, compañeiras e compañeiros. O primeiro que me gustaría sería dar a benvida e agradecerlle a Abel Lobato, representante do Sindicato Unificado da Policía, a súa presenza conxuntamente cun compañeiro tamén do corpo que está con el presente. Dende logo, pois, pedirlle disculpas por todo o tempo que tiveron que esperar para chegar a defensa e o debate. Esperemos que a aprobación desta moción. A Comisaría da Policía Nacional de Santiago atópase neste momento cun déficit de persoal dun 28%. Son 10 puntos por enriba do déficit medio en Galicia e o déficit máis elevado porcentualmente das 7 grandes cidades en Galicia. O que se traduce concretamente para Compostela en 64 prazas de axentes sen cubrir. O catálogo de persoal establece 277, na actualidade hai 213. A isto hai que sumarlle toda unha serie de demandas realizadas pola Policía de Santiago e que o Ministerio do Interior non atende dende hai moito tempo. Como exemplos do anterior podemos mencionar a solicitude de servizos extraordinarios para o aeroporto de Lavacolla, a eliminación da presenza dun grupo de unidade de intervención policial permanente dende setembro, a existencia en verán dun único coche patrulla cando tiñan que estar operativos na cidade un total de 4, ou o reforzo da oficina de denuncias con persoal de investigación, o que provoca un retraso nas investigacións que se levan a cabo, entre outras moitas. Estas deficiencias, sumadas ao feito de que, por exemplo, maila contar con galería de tiro, Santiago non ten praza de instructor, Lugo si ten praza, pero non conta con galería, non hai guías caninos, nin inspección de subsolo, nin TEDx, teñen que vir todos eles da Coruña, deixa a nosa cidade nunha situación moi grave, sendo como somos a capital de Galicia e a sede das institucións. Todo isto refléxase no incremento dun 40% en robos con violencia e intimidación, de máis dun 20% en sustracción de vehículos ou preto dun 30% máis en tráfico de drogas, destacando un importante incremento no tempo de asistencias chamadas que chega a multiplicarse por 4. As anteriores cifras son a comparativa do acumulado de xaneiro a novembro comparado co ano pasado. Así, por exemplo, nas denuncias por violencia de xénero, o tempo establecido de 4 minutos, tempo que chega a ser 16 pola falta de persoal e medios, e isto pode chegar a ter consecuencias tráxicas. Hai uns días anunciouse a decisión do Ministerio do Interior de centralizar as chamadas na Coruña a partires de marzo de 2017, decisión que terá consecuencias moi negativas para o conxunto da nosa cidadanía, xa que vai retrasar de forma considerable as actuacións policiais no ámbito do noso termino municipal. En Santiago había 2 operadores por turno en Santiago, na Coruña 16 operadores que asistían ás demandas ás chamadas da cidade da Coruña e agora van ter que atender eses 16 operadores as chamadas de Coruña, Ferrol e Santiago de Compostela. Ademais, vai ser interesante ver como alguén que está na Coruña e que pode non coñecer exactamente pois unha parte importante do noso concello, pois vai dar instruccións á Policía de Santiago, os axentes da Policía de Santiago, con respecto, por exemplo, pois un lugar en San Juan de Fecha, por exemplo, non? Hai que engadir, ademais, que recentemente nestes pasados días, despois de 20 anos, pola información que nos temos de non terse operado a chamada do pánico, pois unha patrulla de 2 axentes que estaban nun operativo tiveron por primeira vez, insisto, en 20 anos que facer esa chamada. Hai que decir que os 2 axentes neste momento se atopan de baixa con lesións por mor da situación que eles tiveron que atender. Por todo isto e polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación a seguinte moción: instar ao Ministerio do Interior a manter a centraliña da Comisaría de Policía Nacional en Santiago e instar ao Ministerio do Interior a dotar dos medios humanos e materiais necesarios para o bo funcionamento da Comisaría de Policía Nacional da capital de Galicia. Moitas gracias. Hai unha emenda, creo, do Partido Popular. Unha emenda do Partido Popular. Nos non temos inconveniente en modificar no punto 2 o tema de o bo funcionamento por o mellor funcionamento, non temos inconveniente diso, pero nos mantemos, obviamente, a cuestión da centraliña da Comisaría de Policía. Para nós eso é esencial nesta moción. Quería a votación por puntos. Nos entendemos que é esencial o tema da centraliña da Comisaría, polo tanto, a mantemos en esta ocasión, aínda que nos habitualmente facilitamos a votación por puntos. Nesta ocasión, pois non o imos facer, e vai ser unha votación conxunta. Goretti.
Ben, recoñecendo os problemas que sabemos pola taxa de reposición que hai para incorporar persoal na administración, con todo, nós tamén queremos afirmar como BNG que para nós hai ámbitos máis preferentes para xustamente facer esa reposición de efectivos. Para nós son moito máis preferentes os ámbitos da educación, da sanidade ou o reforzo das figuras de mediadores e mediadoras sociais, e vou explicar por qué. Non compartimos o catastrofismo que aparece nos datos que aparecen na moción, porque parte dun discurso de inseguranza que moitas veces, ao final, contrasta con outro tipo de datos, polo menos. Por un lado, moitas veces existe un discurso que intenta facer ver que fan falta moitos máis recursos, moitos máis efectivos policiais, pensando que eses efectivos policiais van ser os que van solucionar problemas que son sociais, que teñen que ver coas desigualdades, coas discriminacións, coa pobreza, cando aí son necesarios outro tipo de implementación e que non se solucionan desa maneira. Por outro lado, o nivel de delitos por carteiristas, por drogas, por roubos en lugares con aglomeracións turísticas, desde logo é moi inferior en Santiago de outros lugares turísticos. É moi inferior, nós pensamos que non se justifica, e mesmo, se queremos mesmo falar de cifras a nivel do Estado español, o Estado español é o segundo Estado da Unión Europea con maior número de policías por habitante. Entón, a nós faltanos algún elemento importante que é, pois claro, que modelo de policía queremos e que funcións. Por iso nós sí que pedimos e que solicitamos novamente, instamos a que se poida facer unha votación por puntos. Pensamos que é moi diferente a primeira cuestión, a nós sí que nos parece importante o de que as chamadas poidan ser recibidas aquí en Santiago de Compostela e que ese tipo de cuestións se poidan facer e efectuar con axilidade, pero, para o segundo punto, onde do único que se fala é de incrementar efectivos policiais, para nós iso debería de levar a unha reflexión máis profunda que a moción non aborda. Que modelo de policía queremos, que de funcións debería ter, hai unha descripción dos problemas que nós pensamos, xa digo, que levan a un catastrofismo que non ten vinculación directa co que acontece nunha cidade segura, bastante segura como Santiago de Compostela, cunha falta de descripción de solucións para enfrontalas. Pensamos que a maneira de enfrontar non é exclusivamente o aumento ou incremento de efectivos policiais, pensamos que hai outras, e que esas outras e que ese tipo de funcións deberían de recollerse para poder apoiar esta moción. Exactamente igual que non nos parece tampouco misturar aquí elementos que son moi diversos. A separación do tema da violencia de xénero debería de ir por outra vía, non? Non é que nos parezan suficientes, porque todo o que se invista en violencia de xénero é importante, non é que nos parezan suficientes os 91 efectivos que a Xunta anunciou da Policía Autonómica para protexer mulleres en situación de risco no país, e que ademais falou de que a Comisaría de Santiago era unha das que asumía tamén esa competencia, senón que nos parecen moito máis importantes outras cuestións que recollemos aquí noutras mocións aprobadas, que é instar a revisar os protocolos e coordinar as actuacións dos corpos de seguranzas e investir nun plan que sexa realmente multidisciplinar, falando, evidente, de cuestións que teñan que ver con formación dos corpos policiais, mas tamén de todo o que ten que ver co tema xudicial, de todo o que ten que ver co tema educativo, co tema sanitario. Hai uns elementos que non deberían de mesturarse nesta moción. Por iso, nos solicitamos tamén a votación por puntos, porque a nosa posición a respecto do primeiro e do segundo é diferente. Así, tal e como está, non a apoiaríamos. Gracias, No, perdón, non, o Partido Popular. Claudio. Boas tardes, noites, alcalde e compañeiros. Cando se me entregou por parte del Grupo Popular esta moción, al leer la exposición de motivos, lo primero que me encontré, pues no voy a exagerar diciendo que una visión apocalíptica de la seguridad en Santiago de Compostela, pero digamos que un cierto disconfort y desasosiego, pues sí que me entró. A pesar de eso, prometo seguir yendo al aeropuerto de Lavacolla y seguir utilizando los vuelos y pasear por la calle, porque entiendo que realmente la inseguridad ciudadana en Santiago para nada está hasta el punto en el que se ha hecho ver aquí. Es más, si analizamos, claro, a la hora de leer esos datos uno tiene que informarse, entonces hay que ir a las fuentes de información de la Dirección General de Seguridad,
de los mandos y de los miembros de las fuerzas de seguridad del Estado, que es a donde he podido acudir. Si analizamos los datos completos de todas las tipologías delictivas publicadas del tercer trimestre, vemos que unas subidas aparecen compensadas con bajadas en otros tipos delictivos. Por ejemplo, hay un descenso de hurtos del 10,2%, un descenso de homicidios dolosos del 100%, descenso de robos con fuerza en domicilio del 23%. En definitiva, las infracciones penales totales descienden un 1%. Y actualmente la tasa de criminalidad de Santiago, como decía mi compañera Goretti, que son las infracciones penales por cada 1.000 habitantes, es la más baja de toda la serie histórica desde 2005 hasta la actualidad. Y aunque solo acudiéramos a los datos facilitados en la moción por el Grupo Socialista, tampoco serían malos desde una perspectiva de eficacia policial y de detenciones. Es decir, aunque solo acudiéramos a esas tipologías en las que hay incrementos delincuenciales, podemos decir que hay una respuesta policial bastante importante. Una eficacia policial del 84% en robos con violencia, muy superior a la del año pasado. 36 detenciones frente a las 9 del 2015. Una sustracción de vehículos, un incremento de la eficacia del 17% y de detenidos de 3 en el 2015 a 11 en el 2006. El Partido Popular siempre ha mostrado una especial sensibilidad por la seguridad y por el apoyo a las fuerzas del orden. Por eso entendemos que no se debe caer ni en el catastrofismo, ni con ello provocar alarma social, por el propio carácter subjetivo que puede crear en la población este tipo de informaciones que entendemos sesgadas. Referente al primer punto que establece el Partido Socialista en su moción, pues la decisión de centralizar las llamadas a nivel provincial no solo pasa en La Coruña, también en Pontevedra, y ya está implantada en otras jefaturas y comisarías del resto de España. Se trata de una medida de eficacia administrativa, de modernidad y de progresiva tendencia en la nueva era digital, sin que pueda entenderse por ello una menor prestación del servicio de atención al ciudadano. Es más, se puede decir que las jefaturas policiales modernas, entre comillas, en España ya están funcionando, y es un proceso en el que Galicia está casi a la cola de su implantación. La centralización de estos servicios garantizará, según a mí se me indica, una mayor operatividad del servicio y del sistema y una cobertura adecuada que ahora mismo se está viendo dificultada por el hecho de disponer muchas veces de varios centros locales de asistencia telefónica. Respecto a los medios humanos y materiales que se citan en el segundo punto de la moción socialista, evidentemente sobre los medios humanos y materiales siempre habrá que exigir una adecuada dotación y cualquier incremento es para nosotros deseable y bienvenido. No obstante, relacionar los medios actuales con una deficiente prestación del servicio, de acuerdo con los datos que acabo de suministrar, me parece desproporcionado, ya que en la actualidad entiendo que la dotación es considerada suficiente para un correcto funcionamiento del servicio. Es más, los servicios extraordinarios de la Comisaría Provincial o Jefatura, guías caninos, helicópteros, etc., en Santiago se convierte casi en ordinarios al ser servicios que respecto a la ciudad forman parte de las plantillas bastante habituales. Como hemos presentado ya la enmienda y el Partido Socialista ha dicho que aceptaría, no voy a hacer referencia a lo del cambio de la palabra bo por mellor, que me parece adecuado. Por lo tanto, no tengo mucho más que decir al respecto. Bueno, sí, una cosa, la desaparición de la centralita, según los datos que a mí se me han dado, generaría como mínimo 11 puestos más en la actuación a nivel de patrulla y de otros estamentos de los cuerpos de policía en Santiago. Muchas gracias. Gracias, Claudio. Xan, a tua quenda. Ben, vou a ser moi breve, compartindo algunha das reflexións que fixo o Bloque Nacionalista Galego respecto desta moción e considerando que, bueno, que hai outros modelos policiais a desenvolver e que están sen desenvolver neste país, sí que teño que recoñecer as necesidades que ten o Corpo Nacional de Policía, parellas e iguais que as que ten a Policía Local neste sentido. De feito, hai un traballo complementario que desenvolven os dous corpos, pois cubrindo esos ocos que presentan de efectivos, que o que fai que responsablemente votemos a favor desta moción. Comparto con todos os grupos políticos, acaso SOE, que non creemos que há lugar a un ton tan apocalíptico pola situación de seguridade cidadá desta cidade, que mesmo en palabras do
cos distintos mandos é das millores de Galicia. Con todo, entendemos que os efectivos, dado o actual modelo policial, son necesarios, tamén o serían, o son na policía local. En este sentido, votaremos a favor. Paco. Pois, grazas, señor alcalde. Pois quero agradecer neste caso o voto a favor de Compostela Aberta de cara a esta moción. O que sí que me gustaría decir é que como foi calificada esta moción de apocalíptica por dois dos grupos que teñen representación aquí, quero decir que non é apocalíptica a visión que ten o Partido Socialista, serán apocalípticos os datos que presenta públicamente a Secretaría de Estado de Seguridade. Esa é a realidade. Sí, completos. Completos. Mire, completos. É que cando se di que efectivamente hai unha baixada nos homicidios dolosos e asesinatos consumados e unha baixada do 100%, porque no 2015 hubo este ano hai 0. Eso muda claramente todo o sistema estadístico. Pero claro, é que nós non nos inventamos que hai un incremento en robo con violencia e intimidación do 39,5%. Nos non o inventamos. É que os delitos de sustracción de vehículos a motor se incrementan neste ano un 21,2%. Non mo invento. É que o tráfico de drogas ten incrementado un 28,6%. Non mo invento. É que os danos teñen incrementado un 3,6%. Non mo invento. En todo caso, o inventará a Secretaría de Estado de Seguridade se vostedes queren poñer en dúbida todos estes datos. E con respecto o valor da eficacia policial, pois nós obviamente non temos ninguna dúbida, pero esa eficacia policial débese á vontade e ao compromiso dos axentes, a pesar da falta de recursos e de efectivos. Non me falen vostedes con respecto á centralita de eficacia administrativa, porque ese é o gran eufemismo que ten empregado o Partido Popular para justificar os recortes. O fan na policía, o fan na sanidade, o fan na educación. Por lo tanto, por favor, eufemismos non, solucións, efectivos e recursos para servir a cidadanía diso sí. Me sorpréndeme que se diga que a dotación no caso de Santiago é suficiente cando temos 10 puntos por enriba da media do déficit do resto da comunidade autónoma. E por enriba o déficit de todas as cidades, as 7 grandes cidades que temos en Galicia. Con respecto aos modelos policiais, que nós non entramos nese sentido, nós o que decimos é que o que é importante... Paco, esquecime de poñer os 5 minutos. Vou facer un cálculo rápido e poñer que che faltan 2, vale? Vale, gracias. O que falamos é dunha capacidade de resposta que permita que verdadeiramente se poda chegar a respostar neses 4 minutos e non en 4 veces ese tempo. E falamos de capacidade de resposta que non supoña o que supuso para estes 2 axentes que nunha intervención, pois neste momento están de baixa por lesións. Nos entendemos que a presenta das forzas de seguridade do Estado o que fan fundamentalmente é previr precisamente a Comisión de Delitos e de Faltas, que é a parte máis importante do que les están a realizar. Por lo tanto, nos o que facemos é manter, porque entendemos que están vencelladas as dúas peticións na nosa moción e, por lo tanto, nos mantemos que se vote conxuntamente, neste caso, a moción de manter a centraliña e, por tanto, de dotar dos medios humanos e materiais necesarios o bo funcionamento, o mellor funcionamento, non nos importa, da Comisaría de Policía Nacional da nosa cidade. Moitas. Goretti, Claudio, algo que engadir? Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción presentada por o PSOE. Votos a favor 2-11. Votos en contra 2. Abstencións 9. Gracias. Gracias, 9. Vale. Pasaríamos a moción de Compostela Aberta, a moción diante da deportación dun veciño de Santiago a Paraguai. Concha. Bueno, boa noite de novo. O pasado 22 de novembro tivemos coñecemento da resolución de expulsión a Paraguai dun veciño de Compostela polo procedemento preferente. Un mozo de 19 anos que vivía en Santiago desde os 5 anos, que estuvo escolarizado nos nosos colexios e xogou nos equipos de fútbol locais e participou dos programas socioeducativos municipais. 2 meses antes iniciárase un expediente sancionador por estancia irregular e impúsoselle
a medida cautelar de comparecencia periódica en comisaría, medida que o mozo cumpriu. Ademais, realizou as alegacións pertinentes explicando a súa condición de veciño de Santiago xunto co arraigo familiar e social en Galiza. A pesar de ter realizadas as alegacións e do coñecemento por parte da Administración Pública de que durante anos recibiu protección e apoio socioeducativo dos servicios sociais comunitarios e que estivo baixo garda e custodia da Xunta varios anos, o 26 de novembro foi expulsado a Paraguai. Consideramos que a expulsión deste mozo de Compostela, que deixou aquí a súa mãe gravemente enferma e ao seu irmão, é un exemplo da aplicación inhumana e injusta da lei de estranxeiría. Unha lei que permite que unha vez perdida a condición de menor tutelado e ao non conseguir unha oferta de traballo estable como tantos mozos e mozas, desafortunadamente neste país, que lle permitira regularizar a súa situación, perdeu todos os dereitos sociais e sanitarios e pasa á clandestinidade. O caso deste mozo compostelán é un exemplo máis da injusta e cruel política migratoria que impera nos países europeos e tamén é unha mostra das deficiencias do sistema de protección social que non conseguiu amparar e garantir a saída da zona de exclusión social de moitas familias e de persoas con graves problemáticas socioeconómicas e de saúde. Como recolle o Foro de Migración no chamamento que fai esta semana de loita contra as fronteiras, Ninguén sin dereitos, a lei de estranxería é profundamente restrictiva e discrecional, conducindo a millares de persoas con contrastable arraigo e a situacións de irregularidade sobrevida e a deportación sumarias, exemplificando co caso que aquí nos ocupa. Consideramos, por tanto, que é necesario reivindicar mudanzas radicais na lei de estranxeiría e garantir os dereitos das persoas migrantes en igualdade de condicións que os demais veciños e veciños de Compostela. Por iso, en concordancia con mocións aprobadas neste pleno en novembro de 2015 e en novembro de 2016, propoñemos os seguintes acordos. O primeiro e o sexto foron aprobados xa nunha moción nun pleno de 5 de novembro de 2015 e dice a primeira manifestar o compromiso de emprender medidas municipais en base á legalidade e competencias existentes co obxectivo de garantir que ninguna persoa sexa identificada e detida por cuestións raciais e privada de liberdade polo feito de atoparse en situación irregular. A segunda, instar a valedora do pobo a que abra un expediente e interveña ante as administracións correspondentes coa finalidade de obter información clara e precisa sobre as circunstancias que acompañaron a expulsión deste mozo e, se o estima oportuno, emitir un informe coas recomendacións pertinentes para garantir os dereitos deste mozo e correxir as actuacións administrativas contrarias á Convención de Dereitos Humanos que hoxe conmemoramos nesta casa. O terceiro, instar a Xunta de Galicia a elaboración dun plan de atención específico que garanta os dereitos das persoas migrantes, refuxiadas e asiladas. O cuarto, instar a Xunta de Galicia a derogar a orden de 10 de novembro de 2015 e establecer en cooperación cos axentes sociais implicados e coas restantes administracións públicas un regulamento unificado e claro sobre os procedimentos a cumplimentar e os trámites que sexan precisos na integración e convivencia das persoas de orixe estranxeira. E o quinto, instar a Xunta de Galicia para que garanta que os menores nacidos en países extracomunitarios que en algún momento da súa vida estexan baixo a protección da Subdirección Xeral de Familia e Menores, sexa como tutela ou garda e custodia, poidan asegurar o seu arraigo, o apoio no proceso de inserción sociolaboral e a documentación administrativa necesaria para a tramitación da residencia permanente. E o sexto, que tamén aprobamos no pleno de 5 de novembro de 2015, instar ao Goberno de España para que cesen as deportacións exprés. Moitas gracias. Gracias, Concha. Goretti. Ben, pois cadra perfectamente esta moción de urxencia nun pleno en que falamos do espírito de Nadal e falamos dos corpos policiais, cadra perfectamente. A verdade é que coincidimos por completo co contido da moción. É un drama absoluto e total que se expulse a un rapaz a un país que non coñece, a un país que non sabe nin sequera que hai
que hai ali e que se faga desta maneira absolutamente inhumana. Así que, como estamos completamente de acordo con todo o que aparece aí, co que significa a lei de estranxeiría e coa necesidade de facer as modificacións legais necesarias, pois imos votar a favor desta moción. Gracias. Goretti, Paco. Gracias, señor alcalde. Nos nesta moción nos imos abster fundamentalmente por unha cuestión formal e tentaré de explicalo. É dicir, a verdade é que, con todo o respeto, porque nós somos os primeiros que sempre defendemos que cada grupo ten o dereito para traer as cuestións a tratar no pleno, a debatir no pleno, a propoñer no pleno que entendan máis acaídas, e por outra banda tamén a maneira de facelo. É dicir, o noso respeto é claro. Pero cando vemos, por exemplo, na primeiro dos acordos que o grupo de goberno traia ao pleno que se inste ao grupo de goberno para emprender medidas municipais, nós o que entendemos é que simplemente o goberno entende que ten que poñer en práctica esas medidas municipais, que as poña en si mesmas. É dicir, non entendemos esa volta. Ou, por exemplo, instar a valedora para que abra un expediente coa finalidade de obter información clara e precisa sobre as circunstancias que acompañaron a expulsión. Nós estamos convencidos de que a alcaldía ten capacidade para recabar esa información sen ser necesario que aquí instemos a ninguén. Das outras, pois son toda unha serie de temas que xa se teñen traído aquí ao pleno, se teñen debatido e se teñen votado e se teñen establecido os posicionamentos dos diferentes grupos. É dicir, os temas de acollida, de atención aos refuxiados, de acceso dos inmigrantes mesmo ilegais en papéis aos servizos sanitarios, o tema dos centros de internamento. É dicir, son temas que xa se teñen debatido e, polo tanto, nos, neste caso, nos imos a abster con respecto a esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Paco, María. Grazas, alcalde. Vaya por diante o meu rexeitamento absoluto á aplicación arbitraria da lei e o máximo desprezo a calquera vulneración dos dereitos fundamentais. O certo é que non son practicante do conformismo, o que acontece que hai tempo que me considero rebelde con causa. Interveño como membro dunha corporación municipal, abstraéndome de calquera outro rol e con toda a prudencia posible con base á información recabada. O contido da moción adoece de numerosas imprecisións. O relato de feitos non responde con exactitude á realidade e obvia datos que determinaron, ou alo menos precipitaron, o acontecido, e inclúe erros competenciais e inexactitudes normativas que alteran notablemente o sucedido, ademais de algunha acusación expresa ou velada, según como se mire, que cuestiona a actuación das forzas e corpos de seguridade do Estado. Con todo, miren o que lles digo, con todas as reservas, o Gallae fose así, pero lamentablemente a verdade é diferente. Os sucesos son outros. Por fortuna, ao menos para min, vivimos nun Estado de Dereito no que, como vostedes saben, os cidadáns e as institucións estamos suxeitos ao cumprimento da lei e tamén é esta que determina o que cada unha das institucións pode ou non facer. A división de poderes, xa sei que é elemental, pero legislativo, executivo e judicial, todos eles sometidos tamén á lei, ven a garantir o Estado de Dereito, de tal xeito que cada un deles debe respetar a independencia do outro e non invadir as súas competencias. En verbas de Montesquieu, no Estado no que un home só ou unha soa corporación de próceres ou de nobles ou de pobo administrase os tres poderes e tivese a facultade de facer as leis, de executar as resolucións públicas e, ademais, de xulgar os crimes e contendas dos particulares, todo se perdería enteiramente. Eu xa sei que pode parecer que isto non ten moito que ver, pero no marco político no que ocupamos, Montesquieu nunca está de máis, é un exercicio de memoria e de contextualización nunca sobra. Compre engadir que no noso Estado democrático contamos con mecanismos e cauces legais para instar a modificación das leis, pero, mentres non se modifican, estean vixentes as que rixen, todos debemos cumprilas como cidadáns e asumir as consecuencias do seu incumprimento. E como institución lembrar aquelo da separación de poderes e respetar as resolucións do Poder Xudicial que, por certo, sempre teñen aberta a posibilidade de ser reconsideradas por vía dos oportunos recursos. Xa tive algunha ocasión, para a miña desgracia, de manifestar neste pleno cal era a miña postura en relación a traer ao seo político situacións persoais e familiares con procedementos xudiciais abertos e que afectan, en este caso, moi especialmente, non me refiro ao procedimento de estranxería, á esfera máis privada e íntima das persoas e das familias.
era que por moito que beneficiasen o meu discurso non as ia empregar nunca. Esta vez non vai ser diferente e agradecería que, ainda que xa saiu na prensa, algún dato sobre, imos chamar aquí, conflicto familiar e outras cuestións que non son menores, é mellor absterse de manter un relato manso e florido, ocultando feitos de gran trascendencia, algúns deles os que precipitaron a expulsión, porque non estaríamos contando a verdade e, sobre todo, estaría a xenerar na poboación estranxeira que viva na nosa cidade un medo infundado e unha interpretación errada da normativa. E, por outra banda, con responsabilidade e respeto, se coñece a realidade. Eu pediría que fose prudente, porque a vida é moi caprichosa, tanto que, ás veces, colócanos como víctimas e verdugos ao mesmo tempo, e as vítimas máis vulnerables tamén son aquelas que suman dependencia, presión e alienación a partes iguais. Eu penso que que todos sabemos do que estamos a falar. No caso particular que fundamenta esta moción, xa digo, manexando con prudencia a información, cumpriuse a lei, respondeu a un procedimento reglado e desenvolveuse con todas as garantías procesuais dun Estado de Dereito, incluindo a asistencia letrada e a autorización expresa dos xulgados onde o expulsado tiña causas pendentes. A normativa de estranxería contempla diferentes tipos de autorización de residencia que os estranxeiros en situación irregular poden solicitar para regularizar a súa situación administrativa sin necesidade de aportar un contrato de traballo. Entre estas autorizacións previstas no Real Decreto 557 do 2011, que se poderían ter formulado esta autorización de residencia aos fillos non nacidos en España de residente en España, e tamén a autorización temporal por razóns de arraigo, que non exixe aportar contratos de traballo, senón que se pode solicitar en atención a vínculos familiares residentes en España e aportando un informe de arraigo que emitiría o concello no que estivese empadroado. Eu sei que a burocracia é engorrosa, que tramitar papeleo non é doado, pero iso non nos exime de ter que facelo. Tamén son consciente de que determinados colectivos deberán ter máis información e axuda para o acceso á tramitación de documentos imprescindibles. E para iso, no Concello, pois temos a UAMI, a Unidade de Atención ás Migracións, cunha función fundamental: informar e asesorar na tramitación de permisos de residencia de traballo, visados, adquisición de nacionalidade, reagrupación familiar e calquera outros trámites administrativos que o colectivo precise. Así, anunciamos este departamento e tal vez deberamos desenvolver máis eficazmente as competencias que ten e estar realmente ao carón dos veciños, estranxeiros na nosa cidade, veciños ao fin, no caso de desviar responsabilidades a outras administracións, porque asumir as nosas faranos máis libres e máis responsables. É preciso lembrar que a posibilidade de que os estranxeiros en situación irregular estean suxeitos á imposición da sanción de expulsión do territorio nacional, pois responde a unha obriga como Estado membro da Comunidade Europea. Hai unha directiva coñecida como a Directiva de Retorno, que antes na nosa legislación existía a posibilidade de escoller entre unha sanción, unha multa ou a expulsión do territorio. Esta normativa tivo que ser modificada á vista das directivas europeas e como Estado membro temos esa obriga tamén no sentido de que temos que dictar unha decisión de retorno contra calquera nacional dun terceiro país que se atope en situación irregular do seu territorio. En conclusión, habería máis, non vou aburrilos con normativa e legislación que eu penso que se cumpriu, lamentablemente, pero é así. A resolución de expulsión é consecuencia dun procedimento administrativo reglado, previsto na normativa de estranxería, iniciado polo Corpo Nacional de Policía, resolto pola Subdelegación de Goberno, no que, como non pode ser de outro xeito, era parte o administrado e podía facer valer os seus dereitos a través das alegacións oportunas. Este procedimento non durou 72 horas. O lugar da notificación da resolución é irrelevante en canto á súa eficacia, pero en todo caso non se produce a detención porque o expulsado acudise voluntariamente á comisaría. E a execución da orde de expulsión contaba coa autorización, como digo, dos xulgados onde o expulsado tiña causas xudiciais pendentes. A expulsión non se deriva de non conseguir unha oferta de traballo estable, non se ten constancia de que fixese xestión algunha encamiñada a regularizar a súa situación de residencia no país, nin antes nin despois da maioría de idade. Concluir que unha mera falta administrativa, non ter os papéis en regla, resolvese coa expulsión do país, non se axusta en absoluto á realidade e simplificar con auténtica irresponsabilidade un problema bastante máis complexo. Ningunha persoa é detida
deter é privar de liberdade por cuestións raciais. Por moi diferentes que sexan as interpretacións, esta práctica está prohibida pola Lei de Seguridade, pero é de ser incumplida, debe ser denunciada, e non no pleno, senón no xulgado. Comunicar aos corpos policiais que actúan na cidade o que pretenden é un auténtico disparate, porque as fórmulas de colaboración dos distintos corpos e forzas de seguridade do Estado están previstas normativamente, e a aplicación da normativa de estranxería por parte dos corpos de policía é uniforme en todo o territorio español. En todo caso, habería que formular esta petición na Xunta Local de Seguridade. Cando din valedora do pobo, entendo que é a defensora del pueblo, porque é a que ten as competencias, e finalmente a afirmación de que o expulsado estivo detido durante un prazo que superou o legal de 72 horas non é baladí. Iso é un delito de detención ilegal. Se vostede era coñecedora de que se cometeu este delito e non o denunciou, malo. Pero se non o sabe, eu afirma, saiba que lle está imputando un delito ao Corpo Nacional de Policía, que é un delito de detención ilegal que a súa vez é un delito de calumnia tipificado no artigo 205 do Código Penal. Por outro lado, neste caso, según a información que teño, houve asistencia letrada e non podo nin debo afondar máis. Son temas que requiren a máxima prudencia. E non podemos emitir un voto favorable, entre outros motivos, non menor, sobre todo nos tempos que corren, porque eu non lle podo recomendar a ningún compañeiro do meu grupo nin da corporación que vote favorablemente a unha moción, a un texto que suscribe certas acusacións. Mais nada, grazas. Gracias, Concha. Segunda quenda. Brevemente, respecto de traer unha moción a pleno con instancias, recórdolle, sabendo que efectivamente o grupo de goberno pode facer as accións que estima oportunas, como calquera concelleiro e concelleira, recórdolle que son vostedes quen habitualmente solicitan que o pleno sexa máis partícipes de algunhas decisións do goberno, e que é neste pleno onde temos que falar de cuestións que afectan ás ciudades. Do demais, bueno, obviamente creo que hai un erro na moción, vendo a argumentación, resposta e coñecemento que María Corral ten da situación, pois non sería necesario estar a valedora que abrira un expediente para ter información clara e precisa, que é o que se solicita, parece que o ten ela absolutamente claro e preciso. En ningún momento no texto se dice que se incumplira a lei ou que estuvera fora da lei, pero a lei pode ser injusta e inhumana. Vale? E as dificultades de facer algún tipo de alegacións e achegas nunha vía de procedimento urxente e asistidos por letrados do oficio é complicada. En calquera caso, despois da súa extensa e administrativa exposición de motivos, queda clarísimo que vostedes sempre blindan a quen ten competencias e tamén, por tanto, responsabilidades, se a Xunta ou o Goberno do Estado. Vímolo na moción anterior sobre pobreza enerxética, e tamén sempre blindan e amparan o establecido, por injusto ou inhumano que poida ser. Recoméndolle que non só se centre en algún relato de feitos, lea máis, ou máis versións, tamén estas, e vaya o sábado a escoitar o Foro Galego de Migración, por exemplo, que traballa todos os días cas persoas que sufren as consecuencias dunha lei de estranxería como a que temos en vigor. Goretti. Sí, simplemente unha cuestión, non? Que temos que ser capaces, creo eu, de recoñecer que a sociedade avanzou en gran parte porque fomos capaces de modificar leis injustas e porque nos opuxemos a leis injustas. Grazas a iso estamos sentadas aquí moitas persoas. O que se fai na moción é instar a diferentes administracións a que muden as leis e as formas de comportamento. Iso non ten absolutamente ningún problema. Pode haber, non o sei, porque non coñezo o caso con detalle, e non se trata tampouco do caso, aínda que o caso sexa un exemplo máis da injustiza cometida coa lei de estranxeiría, que é un absoluto despropósito. E eu creo que absolutamente todas as persoas que forman parte desta corporación saben que é absolutamente injusto que unha persoa que vive aquí desde os 5 anos, que ao final acabe sendo trasladado a un lugar que non coñece e que non é para nada o seu país. Eu penso que ese recoñecemento é o mínimo, e o mínimo será en todo caso preocuparse, se non é isto que temos que facer, pois que temos que facer para que iso non aconteza. E iso espero que tamén se vexa como responsabilidade nosa neste espírito de Nadal tan importante que temos. Paco, María. Eu non teño ningún espírito de Nadal, absolutamente.
A verdade é que o primeiro que pensei, o certo é que non, eu cando a primeira vez que vin isto, souben que se trataba dunha persoa usuaria dos servizos sociais do Concello. Curiosamente, en contra de como se posiciona vostede, eu o primeiro que pensei foi que puiden ter feito eu cando estiven aí. Non. A cousa é que, non, é que eu pensei eso, é que eu pensei eso, que puiden ter feito eu? Porque eu pasei por aí pouco tempo, pero non pensei, bueno, pois a Xunta, pois o Estado, é que a mí dame igual quen goberne no Estado que quen goberne na Xunta. Eu pensei que puiden ter feito eu. Porque o certo é que somos os máis cercanos os máis cercanos. Eu lembro que en algunha actividade ou en algún contido que tentou dar a UAMI en relación ás migracións, pois foi unha exposición de fotos. Home, casos como este son os que nos teñen que... Non, si, eu aproveito para manifestar o meu voto en contra, dígolle porque a moción non ten unhas solicitudes claras, non son claras en relación a modificar a normativa de estranxería, pero contén que unha persoa estivo detida máis de 72 horas. Se eu son a concelleira de Servizos Sociais e teño a UAMI na miña concellaría e sei que un usuario de Servizos Sociais estivo detido máis de 72 horas, eu podo asegurar que non estaría a falar da valedora do pobo, ni falaría despois. Pero eu de verdade que o primeiro que sentín foi que puiden ter feito. E tamén me acordo dos minutos de silencio que practicamos aos inicios de cada pleno. Máis nada, grazas. Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción presentada por Compostela Berta. Votos a favor 11. Abstencións 2. En contra 9. Gracias. A seguinte moción é do BNG para abrir unha nova convocatoria da campaña de distribución de composteiros domiciliarios. Dalle aí o... Ainda que me sobra o tempo, pero por si acaso. Bueno, o Concello de Santiago principiaba en 2003 unha campaña en colaboración coa Asociación en Defensa da Ecoloxía de Galiza, DEGA, para a instalación de composteiros nos domicilios particulares. Nas diversas convocatorias que se realizaron, se repartiron máis de 550 composteiros que daban lugar a unha bonificación na tasa por prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos, a petición das persoas interesadas. O único requisito dos fogares era ter un pequeno espazo de horta ou xardín. A última destas convocatorias foi no ano 2011. Estes recipientes, construídos en plástico reciclado e cunha capacidade para... 2014. Cunha capacidade para 320 litros, son idóneos para tratar a materia orgánica xerada no fogar, o que supón o 50% do lixo. A compostaxe é un método sinxelo de transformar os residuos orgánicos en compost que se incorpora aos solos e mellora a súa estrutura física, as súas propiedades químicas e microbiolóxicas, xa que logo a súa fertilidade. En cada unha destas campañas realizábase unha charla coas persoas adxudicatarias para lles explicar o funcionamento do composteiro e se lles entregaba un manual sobre a elaboración do fertilizante. Logo había unha segunda visita aos 2 ou 3 meses e outra aos 6 meses, cando o abono xa estaba formado en condicións para ser usado. Por estes motivos, o Grupo Municipal do BNG que solicita ao Pleno da Corporación é que o Concello de Santiago abra unha nova convocatoria de campaña para a distribución destes composteiros nos domicilios. Paco. Sí, gracias, señor alcalde. De novo, tócanos falar de compostaxe neste pleno. Hoxe con esta moción que solicita o reparto de composteiros. Xa dixemos tamén no seu momento que case a mitad do lixo que se xera nos nosos fogares é materia orgánica. Para este lixo hai dúas posibilidades. A tradicional,
nos contedores respectivos e a compostaxe. É dicir tamén que a compostaxe individual ou autocompostaxe consiste na reutilización dos desperdicios que se xeneran nun fogar a través da súa transformación en fertilizante nun composteiro. As ventaxas deste autocompostaxe tamén foron tratadas con anterioridade e así falábamos de ventaxas ambientais, como a reducción do volume de residuos e do uso de fertilizantes químicos, as económicas, reducción da factura do lixo, sociais, promover a educación ambiental das cidadás e dos cidadáns. O primeiro programa de compostaxe domiciliaria realizouse no noso concello en 2003. Repartíronse 150 composteiros, se non lembramos mal. O segundo reparto fíxose no 2004 e no primeiro trimestre de 2005 repartíndose 93 composteiros. Do mesmo xeito, en marzo de 2006, a Xunta de Goberno local axudicou 75 composteiros. Por iso, o Grupo Municipal Socialista parecelle axeitado poñer de novo esta medida en funcionamento. Non sin antes apuntar e remarcar que nos pediríamos que esta medida non se limite só á distribución de composteiros, senón que estimamos imprescindible unha campaña de información aos nosos veciños e veciñas cun axeitado labor educativo e, por suposto, unha tarefa de seguimento destes composteiros. Quero recordar que xa nun pleno anterior o Grupo Municipal Socialista advertiu que as claves para elaborar un bo compost, tarefa que ten as súas complicacións, como a temperatura correcta, grau de humidade e demais, o proceso de maduración terá que ser vixiado por persoal especializado que fagan un seguimento para asegurar tanto o correcto funcionamento dos composteiros como poder resolver as dúbidas dos nosos veciños e veciñas. Moitas grazas. Gracias. Sí, boas noites. Esta iniciativa do BNG sigue, como é obvio, a liña de potenciar a compostaxe a nivel local. Como xa temos indicado en anteriores ocasións, é un obxectivo no que coincide esta iniciativa a nivel local co Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia aprobado pola Xunta de Galicia e con vixencia entre o 2010 e o 2020, que se está a desenvolver e que pode influir, lóxicamente, este incremento da compostaxe na descongestión do complexo ambiental de Sogama en Cerceda. Por outra parte, esta liña de fomento da compostaxe no Concello de Santiago, en colaboración coa Asociación Adega, como indica o BNG, no texto da súa iniciativa ven de lonxe, como tamén suliñou, aínda que de xeito algo parcial, o señor voceiro do Partido Socialista. É certo, iniciouse cun primeiro programa en 2003 que repartiu 150 composteiros con destino aos fogares, seguiu entre finais de 2004 e principios de 2005 cun segundo reparto de outras 93 unidades, outras 75 no ano 2006 e outras 48 no ano 2007. En 2011 fíxose unha nova convocatoria de outras 50 unidades e a última fíxose en xaneiro de 2015 ofertando 100 composteiros caseiros. Froto dese labor continuado no tempo, estimase que ata o 2015 se puxeron a disposición da veciñanza alrededor de 600 composteiros domésticos. E desde ese ano 2015, coincidindo coa entrada deste goberno, non houbo ninguna convocatoria. Compre, pois, é evidente continuar nesta liña de fomento da compostaxe a nivel individual, como se ven tamén facendo a nivel municipal, onde, por certo, no ano 2012, estando o Partido Popular no goberno, iniciamos un programa para a creación de 6 composteiros municipais destinados a obter abono con restos dos labores de mantemento das nosas zonas verdes. Imos, pois, a apoiar esta iniciativa do BNG, que sigue a liña marcada polo acordo unánime do pasado mes de outubro, no que se contempla tamén a implantación dunha taxa diferenciada pola xestión dos residuos que inclúa a rebaixa fiscal por reducción da xeración de residuos previa comprobación vinculada á utilización dos composteiros. Unha medida que foi posta en marcha hai varios anos e que compre revitalizar, posto que, sin dúbida, vai redundar tamén nun progresivo incremento dos índices de compostaxe e, consecuentemente, nunha reducción da fracción resto dos residuos xerados nos nosos fogares e, o que non é tampouco menor, unha diminución da tarifa que ten que pagar o Concello de Santiago a Sogama. Así, pois, imos votar favorablemente esta iniciativa do BNG. Gracias, Agustín. Xan. Si, ben, a verdade non acabo de comprender esta reiteración dos composteiros, como ben mencionou alguén antes, xa no pleno do 20 de outubro aprobouse unha moción do BNG donde acordábamos iniciar o proceso de implantación de compostaxe individual comunitaria e quinto contedor. Informamos de que había unha comisión técnica formada cos técnicos municipais preparando un novo prego
residuos que contemplaba esas tres opcións. No pleno de 17 de novembro aprobouse a moción composta en red, a moción da inclusión na rede composta en red. Quero dicir, a vontade deste goberno é clara e palmaria nese sentido. Insisto, non acabo de entender esa reiteración. O que eu entendo que é razonable é, se se está desenvolvendo un programa, unha proposta de xestión de residuos sólidos urbanos global que inclúe 3 modalidades de compostaxe ou 3 sistemas de compostaxe a maiores da recollida normal, pois deixemos este goberno desenvolver o programa e implantaremos a individual, a comunitaria e o quinto contenedor en función das necesidades. Pero isto de cada mes, non sei, aprobar unha moción polos composteiros parece un pouco reiterativo, así que nese sentido manteremos unha abstención porque xa isto xa está aprobado desde o mes de outubro. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Desde logo a abstención é mellor que o que se fixo onte no Concello de Pontevedra, non? Que sumar votos do PSOE, do Partido Popular, de Ciudadanos e da Marea para quitar unha partida de 400.000 euros precisamente para compostarse nunha cidade que está sendo modélica nese sentido. Nos deixaremos de traer propostas neste sentido cando se vayan modificando as cousas, a existencia, porque esta semana mismamente tivemos no noso local municipal as queixas de 2 grupos de veciños diferentes, uns porque querían composteiros e se lles dixo desde o propio Concello que non había para darllos, e outros porque se siguen queixando de que reiteradamente teñen posto queixas porque fan esa compostaxe, teñen dereito a bonificación no imposto de bens inmobles e non se lle procede a esa bonificación no recibo do lixo, perdón. E, polo tanto, pues, bueno, nos mentras sigamos tendo queixas de veciños e veciñas, seguiremos traendo propostas deste tipo. No caso do plantexamento que facemos de colaboración con Adega, pues, facemos desde a perspectiva que entendemos que no pasado deu bons resultados e creemos que os pode seguir dando no futuro. Con respecto ao tema dos composteiros, eu tamén faría unha distinción entre o que eran composteiros individuais e composteiros comunitarios, non? E en calquera caso, bueno, como digo, para o Bloque Nacionalista Galego isto seguirá sendo unha prioridade e seguiremos insistindo pues, o tempo que entendamos que o temos que seguir a facer, non? Gracias, Rubén. Pasamos á votación, señor secretario. Votos a favor desta moción do BNG sobre a compostaxe. Gracias, 13. Abstencións. Gracias, 9. Bueno, queda unha moción por debatir, me explico. Non a teñen, bueno, vos la acaban de entregar. Houve un problema, chamei a Paco, porque hoxe Paco non participou da xunta de portavoces, eu non o tiña na documentación, e bueno, ese foi o motivo polo que non me figuraba nin na orden das mocións presentadas. Vale, entón, bueno, sería a última para debatila. Pois, grazas, señor alcalde, xa boa noite a todos e todas. O Grupo Municipal Socialista tivo onte preto das 2 da tarde constancia de existencia dun informe dos técnicos municipais que poñen en entredito o lumiado instalado pola empresa xudicataria para o lumiado de Nadal e iluminacións artísticas Alnés Sociedade Limitada. Entendemos que estamos ante uns feitos de gravidade, posto que se cuestiona a instalación do lumeado por motivos de seguridade. De feito, existen denuncias sobre a existencia dun tubo con cableado eléctrico no interior da fronte de Praterías. E descoñecemos, en primeiro lugar, as medidas que o goberno local ten previsto poñer en marcha. En segundo, razóns polas que non se levaron a cabo tarefas de supervisión de execución do contrato coa empresa dende o minuto cero. Iso foi o que motivou que presentáramos de urxencia esta moción e nos queremos facer determinadas preguntas dirixidas, solicitudes dirixidas ao goberno que pedimos que consten en acta. A primeira é solicitar o informe dos técnicos para ter coñecemento exactamente de que o que decían e que se faga público ese informe. O segundo é que, atendendo a cláusula 16 do prego de cláusulas administrativas particulares que falaban do nomeamento dun técnico para facer o seguimento á comprobación e o control da seguridade da instalación, o que queremos preguntar é cando nomearon o técnico e cando avisaron para que fixera a supervisión e por que o técnico, pola información que nos temos, o fixo antes de onte.
que o que contrataron pola información xurdida a partires das 2 da tarde de onte, que lle contrataron a empresa Ferrovial, que é a empresa concesionaria para o lomeado público da nosa cidade, a cuánto ascende o contrato do que lle contrataran, como se vai pagar ese contrato. Por lo tanto, o que plantexamos é os seguintes acordos: que o Goberno adopte as medidas necesarias para garantir a seguridade na montaxe de iluminación do Nadal, e que o Goberno local inicie a apertura dun expediente empresa Iluminacións Artísticas Alnés Sociedade Limitada, concesionaria das instalacións eléctricas temporais para iluminados festivos das rúas, prazas e espazos públicos do casco histórico do ensanche das parroquias de Santiago de Compostela durante as festas de Nadal 2016, con o obxecto de verificar o cumprimento dos pregos do contrato. Moitas grazas. Rubén. Sí, bueno, eu brevemente, eu sobre este tema o único que quixera decir, ou máis ben humildemente facer unha recomendación, si pode valer para algo a futuro, non? Eu creo que atendendo a experiencia non deste último ano nin dos 2 últimos anos, eu creo que a experiencia dun período de tempo máis prolongado neste concello, eu creo que sería necesario facer unha reflexión a respecto do tema do alumeado público na época de Nadal, non son na época de Nadal, con un pouco máis de perspectiva. Eu creo que, en primeiro lugar, sería bo ter un contrato para este tipo de cuestións plurianual e que abarcase os diferentes momentos do ano onde ten que haber iluminación específica. Eso teñen outros concellos, o que garante ter todo con moitísima maior premura e ter moitísimas menos dificultades. Incluso, eu non descartaría que no futuro, nos pregos da licitación do servicio de mantemento do alumeado público en xeral, se pode incluir incluso neses pregos. En calquera dos casos, creo que a futuro tamén sería bo que neses pregos se pudera ponderar máis a respecto á oferta económica criterios de tipo técnico e criterios de tipo estético. Incluso para iso a Lei de Contratos do Sector Público faculta para habilitar a posibilidade dunha comisión de expertos que poida avaliar os motivos desas luminarias, a integración no entorno urbano, as melloras e demais. E, por tanto, creo que sería unha cousa razonable. E creo que outra cousa razonable que levamos moito tempo falando, pero que nunca acabamos de concretar, é unha maior integración e participación do tecido comercial de Santiago. Eu podo entender que se gaste diñeiro público na iluminación desde a perspectiva de colaborar co pequeno comercio para ser máis competitivo en datas deste tipo que son moi importantes para o pequeno comercio con respecto ás grandes superficies comerciais. Pero tamén entendo que son os principais beneficiarios desas luces e, polo tanto, creo que o Concello debería plantexar unha proposta formal a hostelería, o pequeno comercio de Santiago, para que no 2018 e nos anos futuros haxa unha participación económica directa do sector no alumeado público que poida repercutir en mellor calidade e en mellor programación de Nadal e que, por suposto, que se xa copartícipe do diseño a todos os efectos, e, por lo tanto, eu creo que son medidas concretas que se poden habilitar para sucesivos anos e que poden mellorar unha cuestión que creo que en outros sitios que a teñen resolta de tal. E, como digo, non é ni siquiera unha crítica nin o deste ano nin do dai 2 anos. Creo que é unha cousa mellorable a futuro e que é absolutamente razonable. Señor Brunete. Gracias, señor alcalde. El Partido Popular ya ha expresado públicamente su parecer crítico con esta cuestión y, por lo tanto, no vamos a explayarnos ahora demasiado en las críticas. Primero, porque es obvia la irresponsabilidad del Gobierno, es obvio el descontrol en la ejecución del contrato. Señor Duarte, si me atiende, porque esto es una alusión implícita a usted o explícita, estaba diciendo que es obvia la irresponsabilidad y el descontrol en la ejecución del contrato, porque en la mesa de contratación se le pidió a usted concretamente que asegurase la seguridad en las instalaciones. Ni puñetero caso. Y en segundo lugar, no vamos a explayarnos en las críticas porque, bueno, pues pese a todo, el Grupo Popular quiere tener un detalle de Navidad con el alcalde,
y por eso no queremos insistir en las críticas, porque entendemos que la Navidad también es conmiseración. Sabemos que este ha sido un año duro para el alcalde, es un año en el que la elección del señor Villares como candidato a la Xunta de Galicia pues, supuso la toma de conciencia del alcalde como destronado príncipe de las mareas, y eso es duro. Es un año en el que ha visto, es decir, un gobierno imputado, y eso es duro, y es un año en el que ha acabado pues patinando en las formas y con las luces apagadas en cuanto al fondo, y por eso, bueno, pues no vamos a insistir en las críticas, ya que usted pues no tiene o no manifiesta una gran altura en los argumentos ni una gran elegancia en las formas. Lo que sí le pedimos es que manifieste una mayor responsabilidad a la hora de garantizar la seguridad de los ciudadanos. Nada más. Feliz Navidad y, sobre todo, luminosa Navidad. Nada más. Gracias. Xan. Ben, ao respecto deste tema, aínda que o Partido Socialista tiña constancia dese informe ás 2 da tarde, polo que dixo, este concelleiro xa tiña constancia desde o luns da existencia desas tanto irregularidades a nivel de cumprimento de todas as medidas de seguridade como da excesiva tardanza na instalación dos elementos. Por esa razón, o propio luns, ás 5:30 ou ás 6 da tarde, convocouse a empresa aquí o Concello e se lle ordenou a desconexión inmediata da Praza de Praterías, Praza do Toural, Praza de Cervantes, ademais da fonte de LEDs que había instalada na Praza Roxa, porque non cumpría todas as condicións que debera. Instóuselle a poñer solución a eses asuntos. Segundo me consta, xa están solucionadas as 3 plazas, e hoxe pola tarde debería estar solucionada a fonte de LEDs, e se non está solucionada mantense en pé a orden de non conectarla. Abriuse un expediente, informouse que se abría expediente tanto por esas faltas de seguridade como polo retraso na execución do contrato. Esta mesma mañán volvíme a xuntar con eles para reiterar exixencia e poñer baixo os técnicos do Concello a revisión de todas as instalacións, e iso que estamos facendo. Creo que actuamos con dilixencia, con axilidade, tendo máis presente a seguridade e o ben do conxunto da cidadanía que tentar montar un circo político e réditos electorais dun asunto que, como ben sabe calqueira persoa que xestiona un Concello, pois a veces as empresas cumplen e as empresas non cumplen. Grazas. Algo que engadir? Grazas, señor alcalde. Pois o certo é que a nos gustaría coñecer cando se lle abriu ese expediente á empresa, porque non se nos dixo. Se tivo coñecemento o 12 de decembro, é dicir, este luns, a pregunta é, pois, por que non se comunicou o feito? Por que se tivo que esperar a que, neste caso, o Partido Socialista denunciara públicamente a situación de existencia dese informe? Por que non se fixo público antes, incluso o contido dese informe? Mire, non é un circo cumprir a responsabilidade que a cidadanía nos ten encomendado para a fiscalización de goberno, en este caso para tomarnos en serio a seguridade do patrimonio e, moitísimo máis importante, a seguridade dos cidadáns e das cidadás. Por lo tanto, non é circo cando un exerce a súa responsabilidade, cumpre co seu compromiso. Nos o que esperamos é, insisto, toda a batería de preguntas que fixen, porque, claro, o que gustaríanos saber cando se nomeou o técnico e cando avisaron, porque existe un informe dun técnico deste Concello do 15 de novembro dicindo que hai que nomear a ese técnico para facer o seguimento e controlar a seguridade. Do 15 de novembro. E, polo tanto, o que queremos saber é canto tempo pasou entre outras cousas, que pudo decidir ou a toma de decisión de que o control fora a posteriori e non mentre se estaba facendo a instalación do alumeado. Do mesmo xeito reiteramos a petición de información con respecto a que é o que se lle ten contratado a Ferrovial, a canto ascende o contrato e como se lle vai pagar. Mais nada, moitas grazas. Algo que queiran engadir? Sí, señor Brunete. Sí, simplemente para matizarle, señor Reyes, uno de los indicios de la gravedad de este problema es que no fue un problema puesto de manifiesto por el Grupo Socialista, sino que era un clamor en la ciudad. Y, señor Duro, la verdad, no sé,
Es pasmoso, ¿no? Efectivamente, es pasmoso que una instalación como la de la Plaza Roja haya estado horas y horas con los cables al aire y no hayan tomado ni la más mínima, es decir, medida de vallado o de presencia policial. De verdad es pasmoso cómo se puede estar en un gobierno de una manera tan indolente. Imos a... No. Sí. Imos a... Eu creo... imos a votar a favor, porque entendemos que foise dilixente e non se actuou a consecuencia de denuncia do PSOE. De feito, se lle tiveran preguntado a él, xa vos tería entregado o inicio do expediente sancionador a empresa. Independentemente diso, é un tema, señor Brunete, no que eu prefiro non entrar. É dicir, por moitos motivos. Por moitos motivos e pola historia da cidade nos últimos anos. Entón, non prefiro non entrar e nós imos a votar a favor da moción do PSOE e lle daremos cumprida a resposta ao todo que vostede di. Pasamos a votar, señor secretario. Entendo que unanimidade, non? Levantamos a sesión.